trabajo que conlleva, pero también soy consciente de la ilusión que ella tiene y le pone. Y bueno, te animo, Carmen, que sigas y que, por favor, que el curso siguiente tengamos nuestras otras sesiones de diálogos. Con este terminamos la tercera sesión de este ciclo por este curso, bueno, iba a decir curso académico, no, año. Aquí en la cátedra funcionamos por año, por ejercicio. Y bueno, pues nada más, bienvenidas. Espero que sea a todas las personas participantes que os sea de vuestro agrado. Y nada más. Cuando quieras, Carmen. Silencio ya en mi micro. Muchas gracias, Ana. Muchas gracias por tus generosas palabras y por acompañarnos este ratito que tienes disponible antes de tu próxima reunión. No se oye nada. No oís nada, ¿verdad? No, no se oye absolutamente nada. A ti sí te hemos oído bien ahora mismo. Vale, pensé que era problema mío. Y una vorágine motivada muchas veces por las propias redes sociales a la hora de opinar, creo que es importante modular un poco lo que es nuestra comprensión del entorno y pensar en todo aquello que se ha conseguido con mucho trabajo, mucho esfuerzo, mucha lucha, y dejando a muchas personas por el camino, y recordarlo, honrarlo e insistir sobre la búsqueda y el reconocimiento de esa historia que muchas veces está, no diríamos olvidada, pero sí está un poco en segundo plano y que es necesario poner de nuevo a la vista para que las nuevas generaciones
sepan también lo mucho que les queda a ellos para continuar luchando por el mantenimiento, en este caso, de algo tan importante como es la democracia en un país desarrollado. Muchísimas gracias, como digo, a vosotros por haber contado con el Centro Social de la UNED de Coruña. Para mí, como director, es un orgullo poder estar por segunda vez colaborando en este tipo de actividades y, por supuesto, pues, por los ponentes de excepción con los que vamos a contar durante estas jornadas. Y personalmente también me gustaría agradecer a Emilio que haya insistido también un año más. Esperemos que continúe haciéndolo en realizar este tipo de tareas y actividades. Muchas gracias de verdad, tanto al Ayuntamiento de La Coruña, a Jesús, a ti personalmente también, y a Emilio por todo esto. Muchas gracias a todos. Bueno, sí. Bueno, antes de nada, bueno, decir, non sei se me escoita, bueno, primeiro, oficial de Educación, director da UNED da Coruña, asistentes presenciais, asistentes online, teño que agradecer tamén a moita xente a celebración destas xornadas, pero antes de nada quería presentalas brevemente. A finalidade destas xornadas, como ben dice Germán, o cal comparto plenamente a súa disertación, a finalidade principal é xerar coñecemento sobre esta parte tan relevante do noso pasado. É ben certo que hai que agradecer ao Concello da Coruña, a través da súa Concellería de Educación e Memoria Democrática, Histórica, perdón, hai que agradecer tamén a UNED da Coruña a súa sempre disposición para este evento. Este evento que o que pretende é aportar á cidadanía ferramentas con capacidade para analizar o pasado máis recente. Hai que agradecer tamén, remato con o termo de agradecimentos, a don Mateos aquí presente, catedrático da UNED de Madrid, que tamén forma parte, sen dúbida, deste curso como director do mesmo. É un orgullo presentalas, é un orgullo presentar estas xornadas porque son as segundas. Porque realmente comeza como un principio de continuidade, que esa é a intención, a vontade da Concellería e da UNED, nos tempos nos que generalmente non existe este tipo de converxencias, de sinerxias, non? Parece que todos nos juntamos cara a un tema, que é a democracia, cando realmente estamos vendo que é difícil, ou polo menos que non era tan doado, como pensábamos, conservada. O monstro está aí, iso tennos que chamar a atención. A maneira de crear democracia é, desde logo, dende o diálogo, dende o debate, dende a construcción de ideas. Agora ben, este fito de continuidade que consolida a vontade do Concello da Coruña de levar adiante estas iniciativas. Simplemente vou falar brevemente, antes de pasar os ponentes da primeira sesión, das intencións desta. Transición. Acción e efecto de pasar dun modo de estar a outro distinto, é a definición. Non ruptura. E isto temos que telo en conta desde o principio. Cando analizamos aquel contexto, cando analizamos aquel feito, non estamos falando de quen gañou, senón de que é un proceso pactado para algúns para ben, para outros para mal, pero dende logo non é unha ruptura. É un proceso de transición, é un proceso de debate, é un proceso de diálogo, con partes, con forzas, lóxicamente, pero non é ruptura. E isto temos que ter en conta porque 50 anos despois, case 50 anos despois, do 75, semella que aquí, contaminados, evidentemente, polo debate político, semella que aquí a cuestión dirime en saber quen dos dous fúsiles gañou. E non é iso. É a construción de camiños comuns. Construción de camiños comuns que, como nos dirán precisamente nesta mesa de hoxe, o importante non é o que queres facer, senón como. O importante son as ferramentas, o importante son os xeitos. O importante é o medio de facer. Eso vai determinar todo e, dende logo, determina, sen dúbida, a calidade da democracia. O xeito, non o que. O proceso de ditadura da democracia tras a morte de Franco no ano 75 implicou acadar acordos, implicou acadar puntos de converxencia entre as dúas partes con ese objetivo. Estas xornadas abordarán o proceso de como foi posible converter isto que parece que se construye a partir do ano 75 en un pasado. E aquel pasado era o franquismo,
E o franquismo era a dictadura que máis durara na Europa Occidental. 40 anos. Non viñamos de nada. Non viñamos de referentes previos. Os referentes previos democráticos son sin dúbida os 5 anos convulsos, dúbida, complicados. Todos os anos 30, da Segunda República. Aquela era a nosa referencia. Pero tamén a nosa referencia do pasado. Son 40 anos nas cais se crearon, se modelaron máis unha ditadura férrea, máis unha ditadura moi cruel, que hai que telo en conta, non quero andar en cifras, pero unha ditadura moi dura, se modularon moitas conciencias, e se modularon moitas xeracións. Ainda que a maioría da xente, toda a xente, a inmensa maioría da xente, sabía que camiñábamos cara a democracia, ou polo menos esa visión do historiador, xa nos dirán evidentemente as testemunhas se iso é así ou non. Ainda que a maioría da xente pensaba como limitar a democracia. A primeira pregunta era como era. A primeira pregunta é como se fai isto. Ben, por lo tanto, viñemos dun pasado sen ferramentas. Prácticamente sen ferramentas. E fixos a través, xa digo, dun proceso de transición e non de ruptura. Un proceso de transición que podemos, se queredes despois, entraremos máis do debate, sobre todo coas mesas de mañán e pasado mañán, analizando como ese proceso de transición pode homologarse dentro dos procesos de transición ás democracia dos anos 70, dos anos 80, das distintas vagas, das distintas oleadas que hai de democracia, de conversión a democracia no século XX, a finais do século XX. Non? Desde logo representou un enorme esforzo cara a convivencia e a tolerancia, para moitos, evidentemente para outros non, pero representou un enorme esforzo cara a convivencia e a tolerancia. E tamén, isto hai que tener en conta, tiña un elevado grado de incerteza, elevado grado de incertidumbre. Moitas veces, repasando o que vemos, tamén nos lo dirán, evidentemente, aqueles que o viviron nas súas carnes, pero non se sabía que iba a pasar o día de mañá. E supoño que sería máis dunha vez. Ben, o proceso para os que o viviron foi eterno. Moitos cambios en moi pouco tempo, moi acelerado, certo, moi rápido. Damos conta que en prácticamente 2-3 anos se pasa do final dunha ditadura que seguía sendo con Anies Navarro, ou incluso co primeiro goberno de Suárez, se pasa a unhas eleccións municipais antes de ter, previamente, 2 eleccións xerais, cortes constituíntes, nunca chamadas como tal, pero cortes constituíntes, e se fixo en 3 anos só en 3 anos. Ben, se creou, en principio, a base incipiente para a estabilización dunha democracia homologable que estaba fora, ao redor da Europa Occidental. E aquel goberno pasou directamente dun goberno herdeiro da dictadura a instalar a estrutura básica do sistema representativo actual. Esa lei de reforma política que moitas veces falamos de que era da lei a lei, esa famosa frase que permaneceu ata as primeiras eleccións locais, dotaban a todas as institucións pouco a pouco, foron dotando en 3 anos, pouco a pouco, a veces demasiado rápido para algúns, nunha tépeda representación política, dunha tépeda representación pública. Polo medio deste camiño, moitas cousas. A lei de reforma política, a aprobación da Constitución do 6 de decembro de 78, a Constitución desde o inicio dun amplio abano de partidos políticos, de organizacións, unha sopa de siglas, que existía nos primeiros momentos, reducidos finalmente prácticamente nun proceso de 3 anos a prácticamente 3, 4, 5, con posibilidades reais de tocar o poder. Partidos que se creaban de organizacións estructuradas, con moitos debates internos. Eu supoño que nestes debates dos 60, dos anos 70, o debate político era un debate tremendamente apaixonante, entre outras cuestións, porque había que construir algo que non se tiñan moitas referencias máis que dos tempos. Era a sensación de construir de cero. Sensación de construir de cero, ademais, fronte a un enemigo que se consideraba común. Eso era obvio. Era o antidemócrata, que era a dictadura. Estes partidos, moitos deles, xa digo, eran inexistentes a maioría, a inmensa maioría. De feito, os grandes partidos que van a levar adiante o proceso democrático son constructos feitos despois da Constitución. Unión de Centro Democrático, o Partido Popular, menos o Partido Comunista, e incluso o PSOE, que dende logo, ese PSOE non ten pouco que ver nos anos 79 e 80,
co PSOE de Llopis, o PSOE de antes de Surestes. Existentes a morte de Franco, condensar o sistema de partidos mediante coalicións, tiveron que construir coalicións, rápidas de solucións, procesos de unificación prolongados do tempo. Xa digo, usamos os da transición democrática que precisan ser divulgados á cidadanía, que precisan explicar a cidadanía, a xente, a sociedade, precisa coñecer os detalles, porque os detalles son os que dan a calidade do retrato. Precisa non xeralizar as cousas, senón complexizarlas, entender que aquilo era complexo como a vida, como todos de nós que estamos hoxe en día vivindo. Vivimos nun mundo complexo, e esa realidade en que se presente dun xeito moi xeral, prácticamente maniqueo, con a instrumentalización moi clara por parte dos partidos políticos respecto dese pasado, realmente aqueles que traballamos isto, os historiadores, sabemos que non foi así, que é moito máis complexo. Pero, dende logo, aquí hai unha sala, sabemos que a nosa voz chega moi pouco, comparado con outros grandes altavoces mediáticos. O mellor, está ben que non chegue tanto, pero, dende logo, a realidade que observamos os especialistas do pasado, os profesionais de historia, dende logo, ten moi pouco que ver co que se está dicindo, xa digo, 45 anos despois. Precisa ser divulgado a cidadanía dun xeito riguroso, dun xeito correcto, dun xeito honesto, dun xeito democrático. Non partidista, democrático, pensando no ben común. Hai que ter en consideración esta complexidade da época. Hai que ter en consideración este fenómeno histórico, porque foi un fenómeno histórico. Non sei se o maior da historia de España, como se pensou durante moito tempo, ou, dende logo, o maior pacto, perdonada a expresión, baixada de calzoncillos de moita xente, como tamén se pensa en outra parte. Creo que non. Creo que no equilibrio, creo que na análise sosegada da situación, creo que está a solución. Non, dende logo, en ninguna das dúas bandeiras. Dende logo, creemos, moitos de nós que traballamos isto desde fai tempo, que precisa dunha explicación que nos permita entender o noso presente. Porque cando os historiadores falamos do pasado, non falamos para entender o pasado, senón que falamos para entender o presente. Esa é a auténtica realidade e a nosa única e maior motivación, dende logo. E falar disto sen ruido, falar disto con capacidade de diálogo, con capacidade de consenso, con capacidade de explicar as cousas sen ter por que estar limitados ou condicionados de alguma maneira. O título do curso chamase Transición dentro e fora da dictadura, dentro e fora da dictadura. O propósito é chegar dende as tres mesas, a primeira de testemunhas, e a segunda, de que viviron directamente as súas carnes estes anos, e a outra é ver os posicionamentos, en principio, antes dos 75, ata os 77, 78, daqueles sectores que estaban fora da dictadura e dos sectores que estaban dentro da dictadura. Ainda hoxe pola mañán, nunha entrevista que fixeron hoxe pola mañán, me comentaban dos dous termos, pero en termos de clandestinidade e moquetas. Bueno, pois o mellor tengo boa razón. Non todos eran clandestinos, evidentemente, nin todos estaban nas moquetas, pero sí, a mellor eran boas casas. Entre clandestinidade e moquetas xogouse. Ben, xa digo, entre os días hoxe, 10, 11 e 12 de novembro, vai haber debates de recoñecidos expertos e testemunhas. Non vos vou presentar despois, a medida que vayan pasando cada mesa. Pero o plantexamento vai ser mesas redondas, unha exposición primeira de alrededor de 25 minutos de cada un dos ponentes. Posteriormente, se temos preguntas, algún pequeno debate, alguna posibilidade puntual que se poda realizar, faremos, posiblemente, se nos chega o tempo, un pequeno descanso de un cuarto de hora e, posteriormente, faremos a terceira ponencia. É dicir, dúas ponencias, debates, descanso, un cuarto de hora, e terceira ponencia xa cun debate final aberto absolutamente a todos. Bueno, como sabedes, isto, como xa se dixo anteriormente, isto temos xente presencial, que está aquí, nesta sala, temos xente que está vendo online e que está xa directamente, e temos tamén xente que o poderá ver en diferido posteriormente cando queira. Rogamos, porque este é o fin básico destas xornadas, rogamos a vosa participación. Ainda que pensades que podes pensar que é moi tonto que preguntedes, por favor, non vos quededes calados. Preguntade, falade, debatide,
dialogade, se tedes preguntas de por qué, sempre. Ben, creo que é unha oportunidade para todos ter estas mesas, creo que é unha oportunidade da que podemos sacar moito proveito, xa digo, no noso propio coñecemento. Temos que decir, como ben decía tamén Germán anteriormente, a día de hoxe as cifras de recepción destas jornadas son excelentes, en cifras de recepción. Agardamos que cumpla estas expectativas, agardamos tamén a vosa participación para o debate, porque sin vos isto é outra cuestión, porque senón quedaría reducido a un seminario máis ou menos académico. Ainda que creo que nos tempos que corren, ser capaz de falar destos en ruido e interferencias xa é un éxito de saída, agardemos que pase. Esa é a nosa función como divulgadores do pasado, achegalo á sociedade, non ocultalo. Finalmente, nada, agradecer a todos os ponentes a súa vontade e a súa colaboración por participar nestas jornadas, agradecer tamén a aqueles que ian vir, pero por causas alleas a súa vontade, non poden estar nesta mesa de hoxe, nomeadamente xa comentou o concellar Gonzalo Vázquez Pozo, tamén comentar o feito de Manolo Rivas, que tamén ia estar tamén nesta mesa hoxe con nós, pero por causa de a súa vontade, evidentemente, non pode estar con nós. Agradecer a todos esa vontade de colaboración, agradecer as institucións neste coñecemento e aprendizaxe mutuo. Moitas gracias. Vamos deixar, creo que, un par de minutos para cambiar a mesa e comenzamos xa a primeira mesa. Contestaré. Es la única que está. En la cámara. Doña que no quita la cámara. Es que se han ido, amigo.
Como que antes estaba seguro que está no foro. No foro, no. Que eu digo que está aquí. Non sabe chegar. Cando era dos mítines, daquela non había tantos medios de transporte, empezábamos sempre o mítin, logo os líderes chegaban máis tarde, iban che dicindo, aguanta un pouco máis, que outro ainda vai por ordenar, tens que sentar aí, non foi, bueno, empezamos, sí, saca, empezamos. Bueno, vamos a dar comenzo entón a sesión do mércoles 10 de novembro das segundas jornadas de Memoria Democrática. Ben, temos a tres poñentes, temos unha mesa evidentemente dedicada ás testemunhas, que é mellor que comenzar coa realidade que nos exprese, a realidade daqueles anos que bueno, o tempo pasa para todos, pero evidentemente creo que para a maioría daqueles que viviron a transición lles queda máis cerca. Ben, esta mesa ten como título Relatos dun tempo incerto, testemunhas sobre a transición. Está composta por tres persoas que vou ir presentando progresivamente según a súa intervención. Brevemente, simplemente para contextualizar no que queremos nesta mesa. Cal foi a percepción daqueles tempos? Ilusión e decepción recollerse a partes iguais. E por riba de todo estaba a memoria do pasado democrático, naqueles anos. Era tal a presión da dictadura que a necesidade de liberdade significaba ter que priorizar obxectivos. Para moitos o silencio sobre o acontecido foi asomándose pola porta, porque consideraban que o importante e relevante era chegar á democracia e todo o demais había que deixarlo fora. Aquela, desde logo, naqueles anos foi unha campaña de información e formación en valores democráticos. A xente non coñecía o que era, que non sabía como comportarse. Había que ensinarlo. Houve que explicar moito, por exemplo, o contido da verba abstención, por expoñer un exemplo, nun país que lle acostumaron a pensar, nos 40 anos, nos 4 décadas de ditadura, lle acostumaron a pensar en claves maniqueas, en claves de rosos azuis, en claves de blanco e negro, de bons e malos. Había que, eso da abstención, que era, por exemplo, a afectividade daquele discurso da ditadura, hai que telo claro, radicaba na súa sinxeleza, non na súa complexidade. E a comodidade é unha peza fundamental de todas as dictaduras. A democracia viña precisamente a complexizar a relación que tiña o político co cidadán, o político, o goberno cos gobernados. E agora chegaba esa complexidade da democracia. Chegaba tamén un punto importante, que era aceptar o relato dos demais. Nun discurso maniqueo non é posible aceptar o relato dos demais. Entender que o relato dos demais, non necesariamente contrarios, pero dos distintos, ten o mesmo valor que o teu. Iso había que aceptarlo, ninguén desaprendeu de saída a esta xente que temos con nós aquí. A converxencia da sociedade, esa converxencia da sociedade nun proxecto común. Pero, sobre todo, por riba de todo, había que abandonar a ditadura. Había que resetear o modelo de convivencia. Esa convivencia que, evidentemente, fora tan deficiente nos 40 anos. Os integrantes desta mesa creo que achegáronnos os tres que van falar o todo o que non se atopa entre as liñas escritas. O sufrido, achegaránnos o sufrido, o vivido, o disfrutado, tamén. Intangibles moito máis reais para observar do xeito máis real posible aquel contexto. Esa percepción, esa realidade que non se atopa nas liñas, ni na lectura entre liñas dos libros de historia.
esa percepción que nos falta moitas veces e que canto máis tardamos en comunicala, peor, porque se nos perde. E isto é o propósito, sen dúbida, desta mesa. Pretendín xuntar nesta mesa o abano político, o abano ideolóxico máis plural posible. Xente de distinta procedencia, algúns máis achegados que outros, etc., de distinta procedencia social, de distinta formación tamén, bueno, tentar presentar un abano o máis plural posible, porque realmente ese feito, ese traballo, ese esforzo foi feito dun xeito plural. Cada quen, pois, a idea, pero dende logo dun xeito plural. O primeiro dos ponentes é Xesús Díaz, Suso Díaz. Vou presentarlo brevemente e despois xa terá a palabra. Suso Díaz nace no ano 44 en Ferrol, obreiro xubilado de Astano, activista sindical e analista político. Ingresou como aprendiz en Astano no ano 58, con 14 anos de idade. Con motivo da negociación do primeiro convenio colectivo, participou na súa primeira folga no ano 62. E dende 1966 nas clandestinas comisións obreiras do Hosteleiro de Fene. Detido no ano 69, salto moito no seu currículo. Pasou, que me dixo que cortara por onde quixera, vou lle facer caso. Foi detido no ano 69, pasou ao Tribunal de Orden Público e foi, tras os sucesos de marzo de Bazán de 1972, foi novamente detido e permaneceu 2 meses na cárcel da Coruña. Tras as eleccións sindicais do 75, foi membro do xurado de empresa de Astano e director do xornal A Voz do Traballo, que era o boletín de información interior da Xunta Sindical de Astano. Pertenceu tamén á coordinadora de Ferrol de Comisións. Tras a legalización do sindicato, tras a chegada da democracia, foi secretario de Información e Formación en Ferrol e secretario de Acción Sindical na provincia de Coruña, no ano 77-79. Secretario do Sindicato Nacional do ano 79 e 83 e da Federación do Metal de Galicia do 83 e 89. A partir do ano 89 foi secretario do Sindicato Nacional de Comisións Obreiras, membro da Comisión Executiva e do Consello Confederal de Comisións Obreiras e presidente do Consello Interregional Galicia Norte de Portugal entre o 99 e 2000. No plano político foi membro da Comisión Executiva do Comité Central do PCG, do Partido Comunista de Galicia, e da Comisión Executiva e do Consello de Esquerda Unida de Galicia. Presidiu a Fundación Cultural desde marzo, que sigue funcionando, e perante o bipartito participou durante 2 temporadas como tertuliano no informativo da noite da Radio Galega Crónica. Tamén é membro de outras asociacións, un membro moi activo das distintas sociedades, especialmente da contorna da Coruña de Ferrol, entre outras cuestións tamén é membro tamén da CRMH, da Comisión de Recuperación da Memoria Histórica da Coruña, etc. Ben, con el vos deixo. Suso, por favor. Carlos. Bueno, boas tardes. Eu vou a utilizar o tuteo, porque os sindicalistas sempre nos tratamos de non usted. Seguramente neste tipo de xornadas non debería facer iso. Este é superior a mí e vou a facer. En segundo lugar, tampouco teño este hábito do que vou a facer neste momento. Vou a ler a intervención, insisto, cousa que non estou habituado a facer, porque penso que me vou axustar mellor os tempos que temos concedido e espero que despois no debate que teñamos despois das intervencións pues podamos así papeles participar e falar dun tema que é moi interesante, un tema que está en moitos sentidos un pouco falseado, que tamén está por historiadores novos, non me refiro a mí exactamente, hai versións do que foi a transición con a que eu realmente non comparto casi nada. Porque eu sei que, como decía Emilio, que a cousa foi difícil, claro que foi moi difícil. Pero fixemos o
o que pudemos facer, e eu, en ese que pudemos facer, quero entrar en este momento. Antes de entrar nos anos que abarcan o período da transición que situamos na morte do dictador, parece oportuno facer mención ao acontecido en Galicia no ano 1972. Que ten para o movimento sindical galego e para a loita contra a ditadura franquista. Pero antes destos, digamos que o Partido Comunista, do que eu son membro desde hai moitos anos, o Partido Comunista, a forza hexemónica na oposición ao franquismo, plantexa no ano 1948 unha nova estrategia de oposición ao mesmo que procuraría conseguir a derrota do franquismo e o paso a un Estado democráticos por medios pacíficos. Para ello, plantexa a realización dunha folga nacional política. Esta vía que a clase obreira no bloque social hexemónico na loita polas libertades. E para ello, o Partido Comunista tiña que organizarse nas fábricas e utilizar todas as posibilidades legais que permitiran propoñer as reivindicacións dos traballadores en cada momento. Presentarse ás eleccións sindicais para penetrar no sindicato vertical e conseguir o maior número de enlaces sindicais estén nas mans dos militantes ou de traballadores honestos e combatidos. Ao mesmo tempo, nas fábricas, os traballadores elixen comisións encargadas de presentar e defender as súas reivindicacións diante da patria, que máis adiante convértense esas comisións en órganos permanentes. Desa actividade nacerían as comisións obreras. Como movimento sindical a mediados dos anos 60, o que permite unha maior capacidade de movilización necesaria para ir avanzando nas melloras económicas e sociais nos centros de traballo. Mais adiante, o PC inicia un proceso de penetración nas universidades, asociacións culturais, cineclubes, movimento veciñal, movimento feminista, coa creación do movimento democrático de mulleres, etc. O objetivo é obvio, conseguir penetrar en todos os ámbitos da sociedade para poder realizar, cando sexa posible, a folga nacional política que derrote a ditadura. O resultado desas actividades fan que no ano 72 nas grandes fábricas de Galicia estean implantadas as comisións obreiras. Como é coñecido, nese ano os traballadores da Bazán loitaban no mes de marzo por conseguir un convenio de empresa e despois de varios días de folga e sancións a varios enlaces de comisións e o PC, o día 10 os traballadores atopan as portas da empresa pechada. Por ello, deciden ir a Perlío a buscar a solidaridade dos traballadores da España. Ao chegar ás pías, a policía dispara contra eles, matando a Amador Rey e Daniel Miguel, e ferindo a máis de 40 traballadores. Coñecida a noticia, todo Ferrolterra queda paralizada e a indignación contra o régimen franquista estendeuse ao resto de Galicia. Con paro nas empresas de Vigo o mesmo día 10 e o día 15 miles de persoas concéntranse na Porta do Sol desa cidade. Na Coruña hai paros e manifestacións de traballadores e estudantes. En Compostela paralízase a universidade. En Lugo e Ourense paran os centros de ensino de secundaria. A solidaridade dos traballadores de Bazán chega de todo o Estado e de Europa, onde se producen manifestacións diante das embaixadas españolas. A represión do réxime foi moi dura,
máis de 160 traballadores foron despedidos e 150 detidos. Fronte aos que pensan, aínda hoxe, que a ditadura de Franco foi unha dita blanda, os feitos de Ferrol poñen de manifesto a súa brutalidade. Unha manifestación pacífica en defensa dun convenio colectivo é reprimida a tiros. É obvio que as ditaduras non permiten que ninguén exerza os seus dereitos, porque iso significaría a súa derrota. No mesmo ano 72, no mes de setembro, en Vigo hai unha folga xeral que ten unha duración de 15 días. O conflito que comeza en Citroën esténdese ás empresas do naval, metalúrxicas, cerámicas, etc. E remata con conquistas para os traballadores, pero tamén cunha forte represión. 400 traballadores foron despedidos ou foron detidos. En fin, o que quero refletir é que o ano 72 pon a Galicia en primeiro plano da loita dos traballadores para mellorar as súas condicións de vida e pola conquista democrática. É dicir, pon a Galicia no primeiro plano da loita contra a dictadura que continuaría así hasta a súa derrota. Ven a conto esta introdución porque véndesenos o proceso de transición da dictadura democrática como algo doado por un rei, hoxe fuxido, e os acordos duns cantos políticos do réximen e da oposición. E nada máis lonxe da realidade. A consecución da democracia é consecuencia das cada vez maiores mobilizacións dos traballadores, das universidades, do mundo da cultura, do movimento veciñal, das mulleres, de organizacións católicas de base, etc. É a consecuencia da mobilizacións dos partidos da oposición ao régimen e da mobilización, por tanto, da poboación. Como se sabe, os anos de transición coinciden cunha crise económica realmente alarmante que ten a súa orixe na chamada crise do petróleo do ano 73. As consecuencias desa crise conlevan expedientes de crise e peches de empresa, un incremento do desemprego que non cesa, inflacións anuais do 20% que chegan ao 26 no ano 78, conselacións salariais, devaluacións da peseta, evasións de capitais, etc. Nese contexto, a conflictividade laboral en Galicia e no Estado aumenta considerablemente. Como exemplo, as 3.156 folgas do ano 1975 no Estado pasan a ser 40.179 no ano 76. As cifras de folguistas pasan de ser 650.000 no 75 a 2,5 millóns no 76. Neste ano, a Astano é a empresa con máis horas de paro do Estado. En fin, é obvio que a loita dos traballadores galegos e outros sectores da sociedade nega a opinión dos que ainda hoxe creen que en Galicia non houbo unha firme e decidida oposición ao franquismo. No plano político, os partidos antifranquistas agrúpanse no ano 74 en dúas plataformas que confluen en abril do 76, creando a nivel de Estado a Coordinadora Democrática, coñecida popularmente como Plata Junta, e en Galicia a Táboa Democrática. As movilizacións políticas en demanda de liberdades democráticas e de amnistía multiplícanse neses anos da transición. Neste contorno, increméntese tamén os atentados terroristas, os asasinatos de traballadores estudantes pola policía e bandas fascistas que participan pacíficamente en manifestacións e que teñen o seu punto álxido no asasinato dos abogados laboralistas de Comisións e o PC,
o que provoca que centos de miles de persoas se manifesten en Madrid. Por outra banda, o ruido de sables dos militares franquistas opostos a calquera mudanza provocaban un ambiente extremadamente tenso que os gobernos do recalcitrante franquista Arias Navarro non tiña a menor intención de resolver. Mais ben o contrario, o 3 de marzo do 76, a policía asasina vilmente a 5 traballadores metalúrxicos en Vitoria cando celebraban unha asamblea nunha iglesia para analizar o seu conflito laboral. Vela aí como no goberno Arias, o franquismo seguía en pleno vigor. Unha vez máis, a policía reprimía salvaxemente aos traballadores que loitaban por conseguir un convenio xusto. Neste contexto de crecemento das movilizacións laborais e políticas, no ano 75 acontece un feito moi relevante para os traballadores. Celébranse as que ian ser as derradeiras eleccións sindicais no sindicato vertical. Nestas eleccións, comisións presentan nos centros de traballo as chamadas candidaturas unitarias que iban obter en Galicia e no Estado uns resultados que permitían controlar sectores tan importantes como metal, vidro e cerámica, químicas, transporte e mesmo o ensino privado. Comisións gobernábamos importantes unións de técnicos e traballadores dentro do sindicato vertical que nos permitían a vez negociar os convenios provinciais e, por tanto, chegar tamén das grandes fábricas ás pequenas e medianas empresas. Isto facilita mobilizar e, como consecuencia, mellorar as condicións salariais e sociais dos miles de traballadores afectados por esos convenios provinciais e sumados á loita polas libertades políticas. Por primeira vez no franquismo hai folgas nos convenios provinciais do metal, construcción, madeira, comercio, transportes, etc. A longa loita dos traballadores contra o sindicato franquista vivía a batalla final que remataría pouco despois coa conquista das libertades políticas e sindicais. De conciencia dos traballadores permite establecer reivindicacións máis políticas. Nese sentido, permitideme que lles conte a miña experiencia en Astana, neses anos. O programa electoral que presentamos ás eleccións do ano 75 reivindica, ademais dos aspectos salariais e sociais, a readmisión de 5 despedidos do ano 74, o dereito de reunión sin máis requisito que a vontade dos traballadores, a liberdade sindical e o dereito de folga, a amnistía para todos os traballadores detidos por motivos laborais ou políticos e a absolución dos compañeiros da Bazán inmersos no proceso dos 23. No convenio que negociamos ese ano, despois de varios días de folga, chegamos a un acordo salarial e social, pero a empresa negouse a readmisión dos despedidos. Ante a non readmisión, fixemos un referendo no que propoñíamos o rexeitamento do pactado e deixar que o delegado de traballo da Coruña emitira unha norma de obrigado cumprimento. O nivel de conciencia dos traballadores quedou evidente nese referendo. En torno ao 90% dos traballadores rexeitaron o acordo a pesar do risco de que o delegado provincial da Coruña recortara o pactado, cousa que afortunadamente non sucedeu. A donde vou é que, frente a unhas melloras moi importantes salariais e sociais que tiñamos pactado, os traballadores renuncian a elas porque a empresa non aceptaba a readmisión dos despedidos. E iso demostra que o nivel de conciencia
adquiridas por estes traballadores é obvia. No ano seguinte, no ano 76, aínda que na norma xa tiñamos reguladas as condicións salariais, decidimos en asamblea, diante da loita xeneralizada no Estado contra a congelación salarial, presentar unha táboa reivindicativa que ten varios puntos, pero sobre todo o punto central é a readmisión dos despedidos. A negativa da empresa a negociar e as sancións aos traballadores provocou unha folga de 21 días no mes de marzo, coincidindo coa loita tamén dos traballadores de Vitoria, a que tamén se sumaron os traballadores das compañías auxiliares. En total éramos a principales auxiliares dos 10.000 traballadores. Ao final, hai un acordo refrendado na Asamblea no que conseguimos a readmisión de 2 despedidos. Os 3 restantes intégranse 3 meses despois coa primeira amnistía do goberno Suárez en xullo do 76. Facer fixos aos 25 eventuais que había na empresa. O 100% do salario real en caso de enfermidade ou accidente. Ampliación dos comités de seguridade e higiene e readmisión dos 1.500 traballadores despedidos das compañías auxiliares como consecuencia do conflito. En fin, a chegada do goberno Suárez, o 5 de xullo do 76, acelera os contactos e acordos cos partidos da oposición e a adopción de medidas que desmantelan as institucións franquistas. Decreta a lei de amnistía, a legalización dos partidos e sindicatos e a convocatoria das primeiras eleccións democráticas o 15 de xuño do 77. O Congreso Constituinte elabora a Constitución que se aproba no referendo do 6 de decembro do 78. Con todo, a situación política continúa a ser inestable e unha minoría de militares e civis franquistas fracasan nunha tentativa de golpe de Estado o 23 de febreiro do 81. Podemos dicir que a democracia non está consolidada ata a vitoria do PSOE por amplia maioría absoluta nas eleccións de outubro de 1982. Como reflexión final da transición, é obvio, e iso hai que constatalo, que a oposición política ao franquismo non fomos capaces de materializar a folga nacional política que levara á ruptura democrática. E isto é un feito objetivo, insisto, por todas as voluntades políticas, pola amnistía, polas liberdades, todas as movilizacións laborais, para chegar a esa folga nacional política non fomos capaces de facer. Por ello entendo que a vía democrática tiña que suceder como sucedeu. Do mesmo xeito, hai que afirmar que o franquismo non puido continuar unha vez morto o ditador, froito da mobilización da cidadanía. O feito positivo e fundamental foi o establecemento dun sistema político democrático, pero tamén houbo, hai que reconocelo, aspectos negativos. Entre eles, non poder xulgar os crimes contra a humanidade cometidos polo franquismo e a depuración dos chamados aparellos do Estado. Houbo que aceptar a monarquía emanada do franquismo sin previa consulta ao povo e non se recuperou a memoria e a dignificación de deceas de miles de republicanos asesinados que aínda permanecen en miles de fosas ao longo do Estado. Seguimos coa triste marca de ser o segundo país en persoas desaparecidas. E o peor é, 43 anos despois da Constitución, teñamos que sufrir a vergoña que sexa unha xuíza argentina, María Servini, quen se atreva a xulgar esos crimes. Con todo, remato insistindo que o fundamental do proceso de transición
foi que levou a derrota da dictadura e levou ao estabelecemento dun sistema democrático. Moitas gracias, Suso. Bueno, gracias, Suso. A mí me quedan algunas cuestións por preguntar, pero creo que vamos a levar adiante as dúas ponentes primeiro, pero algunas cuestións como se o proceso de ruptura democrática remata cando chega o goberno Suárez, por exemplo. Suso, se o proceso de ruptura democrática remata aí, ou ata que punto a ditadura está débil ou non está débil, ese grado de febleza que creo que é importante sempre para contemplar isto, ou esta cuestión da movilización. Creo que hai moitas preguntas aí que se poderían facer e que, bueno, se farán despois posteriormente. Vou presentar o seguinte ponente, que xa a continuación para facer o debate despois conxunto. O seguinte ponente é Fernando González Laxe, catedrático de Economía Aplicada e ex-presidente da Xunta de Galicia. González Laxe é licenciado e doutor en Ciencias Económicas, profesor de Estrutura Económica desde o 75 no Colexio Universidade da Coruña, foi un dos fundadores da DEGA e foi o seu secretario xeral e tamén era afiliado ao Partido Socialista Galego. No ano 77 entra no Partido Socialista de Galicia e foi secretario da Xunta Preautonómica no ano 78 e posteriormente o director xeral de Pesca no 79-80. Nas eleccións municipais de 79 tamén ten unha trayectoria de política local como concelleiro da Coruña, tenente de alcalde, voceiro do PSDG no Concello até os 32 e foi candidato ao Congreso dos Diputados nas eleccións xerais do 77, por certo. Como que teño aquí a esquerda do Carlos Echeverría polo Partido Social Popular, tamén ese mesmo ano, e candidato ao Senado na 79. Tras a victoria socialista, nas eleccións xerais do 82, é nomeado director xeral de Ordenación Pesqueira do Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación e representante español na Conferencia Mundial da FAO sobre Pesca e no Congreso Latinoamericano de Pesca. Foi o responsable das negociacións pesqueiras de España coa Comunidade Económica Europea. En novembro de 85 foi o candidato do PSDG á presidencia da Xunta de Galicia, esas eleccións en 85 as gaña o Coalición Popular e o seu candidato Fernández Albor forma goberno. 2 anos máis tarde, González Laxe, xunto co apoio de Coalición Galega e do Partido Nacionalista Galego, presenta unha moción de censura que bota abaixo o goberno de Fernández Albor e forma un goberno de coalición chamado, tradicionalmente por todos, desde hai moito tempo, o famoso tripartito, e o 28 de setembro de 87. Foi candidato tamén nas seguintes eleccións autonómicas de 89, polo PSDG-PSOE, e malia obtener os millores resultados ata o momento para o seu partido, naquele momento non puido impedir a victoria de o novo candidato Manuel Fraga, candidato ao Partido Popular, que gañou por maioría absoluta. No ano 86 foi designado senador en representación da Comunidade Autónoma, permaneceu ata o 89, no ano 2000 deixou o posto de senador, e no 2001 deixa de ser diputado no Parlamento de Galicia. Como vedes, ten unha amplia trayectoria política e institucional do máis alto nivel, e que creo que na actualidade tamén ten unha trayectoria académica sobradamente coñecida por todos nós, por os que estamos nestes ámbitos. Na actualidade é catedrático de Economía Aplicada na Universidade da Coruña, desvencellado, polo menos formalmente que a exterior e que a fora das diortas, digamos, políticas. Bueno, creo que a súa testemunha creo que é moi importante, moi relevante para todos nós e agradecemos tamén a súa presencia, sen dúbida. Moitas gracias, amigo. Moitas gracias. Hai que empezar primeiro por agradecer a quen nos invita e creo que ademais é justificado que os organizadores continúen avanzando, profundizando en algo tan importante como é a memoria histórica, e eu engadiría outro sustantivo, o respeto histórico. A memoria, unha cousa e outra, é respetar aqueles que estiveron loitando pola conquista dunhas liberdades, por unha democracia, por unha constitución que permita e que nos ampare a todos nós. Por iso, coido que todos os actos e acontecimentos que estén vencellados
a recuperar e a amosar o que foi unha historia de un país son benvidos e, sobre todo, que contribúan a incrementar o grado de formación. Ito así moito máis claro, todos aqueles partidos políticos que non teñen unha seleraría de formación, mal lles vai, porque non van a formar os seus militantes e, consecuentemente, eles non podrán defender as ideas que están nos estatutos deses partidos. Aproveito tamén para decir que alguén que estuvo na política é moi difícil que se desvenceche. É dicir, eso non quere decir, o mellor quere decir, que non estou na primeira liña de vanguarda, pero sí, evidentemente, participando de maneira máis ou menos activa, porque tanto os arroz chinos como as cerámicas de Sargadelos, unhas están para non ser tocadas, en cambio as outras, as cerámicas de Sargadelos son para ser utilizadas de forma cotidiana. E eu estou nesta cerámica de Sargadelos, no de los charrons chinos. Entro en materia. Vou a empezar cas conclusións, para que non haxa problemas de cara á miña interpelación. Primeiro, as conclusións da miña intervención son as seguintes. Non existe ningún vademécum nos procesos de transición democrática en el mundo, ni en Europa. Non se pode ir a unha tenda, unha librería, a mercar un libro, e dicir, así se chega á democracia. Non. Cada país ten o seu propio proceso. E o noso está moi misturado co que pasou en Portugal, co que pasou en Grecia, que eran justamente aqueles países meridionales europeos que levaron a cabo procesos de sustitución de dictaduras por democracias. Por tanto, é un proceso específico, propio, particular, do que cada quen pode interpretarlo de un xeito ou de outro, e aí sí que hai unha certa controversia entre unha parte dos historiadores e outra parte daqueles que participaron en él. A segunda conclusión é que non foi o proceso de transición democrática en España non foi un arranxo nin político nin institucional, sino que foi unha conquista. Unha conquista da sociedade. Por arriba era imposible que se levara a cabo, non xa por aqueles que formaban parte do régimen anterior, como por aqueles outros que, estando defendendo a democracia, era imposible un pacto. Porque era unha ruptura, aí sí que era unha ruptura, unha quebra dos principios básicos. Por tanto, foi unha conquista da sociedade, que levou o seu tempo, claro que levou o seu tempo, moito tempo, sin duda alguna, e ás veces que non se conseguiron aquilo que estaba programado por os partidos políticos, de acordo. Pero iso non é fallo da estrategia dos partidos, ainda que podámoslo poñer e recoñecer, como de decir en sus favora, a pé de páxina, pero sí importante que é unha conquista da sociedade. E a terceira conclusión, e última, é que foi un proceso moi duro, e que moitos quedaron no camiño. E hai que lembrarse dos que quedaron no camiño, e xusto tamén de outros que foron castigados. Castigados eles, os seus familiares e algunhas veces os seus propios amigos. E claro, isto hai que entender en esa época donde todos, Suso comentaba dos actos importantes que marcan a historia de Galicia, pero se despois descendemos o que son as fábricas, os empleos, os traballos onde cabía cada quen, aí perdimos moito. Por tanto, estas son as conclusións que eu quería chegar. Antes, eu estou moi contento, porque non só por estas jornadas, que, como ben decías, Emilio, xa son as segundas, lo cual significa que xa veñen as terceiras, e, por tanto, hai unha continuidade, senón porque agora, o falar de transición democrática, pois, facilita que os rapaces máis novos pregunten. Hai 15 días, meu neto, que ten 9 anos,
que non vive en Coruña, chamoume para decirme: avó, ti que sabes, explícame que a diferencia que hai entre democracia e dictadura. 9 anos. Como poden comprender, chido a satisfacción de poder explicar eso. ¿Qué significa democracia y qué significa dictadura? Y también lembramos, tres que estamos aquí, pues esos grandes pasquines que estaban por Ferrol, por La Coruña, por Carballo, donde ponían democracia, amnistía, estatuto de autonomía, ¿verdad? ¿Qué cosas, qué tres vocablos, palabras, que os hoxe parece que non din nada, pero aquela era todo un himno. Es decir, ¿qué pedíamos? ¿Qué reclamábamos? Democracia. ¿Qué exigíamos? Amnistía. ¿Y qué soñábamos? Un estatuto de autonomía. Cosas que en un principio hoxe comentámonos nun café e non teñen importancia. Bueno, a miña intervención eu quería darlle un paso, salpicar un poquinho por arriba, subrayar dentro da intervención que fixo Suso cales son os ámbitos nos que estábamos descubrindo. É dicir, Suso presentou a súa testemunha persoal no mundo sindical. Eu quería falar un pouco do ámbito político, do ámbito económico, do ámbito social e do ámbito internacional, para ver como era aquelo previo a la transición democrática. Claro, en el ámbito político, ¿qué teníamos? Un régimen autoritario, pero autoritarios de autoritas, de poder, que ejercía sin preguntar. Es como un libro de Frage de Barney, de la acción al pensamiento. Primero te da y luego, si cadra, piensa. Pero primero te dan y primero te apresan, luego te interrogan, luego te matan y luego vas a cadena. Bueno, y antes de todo esto había consejos de guerra, lo que era instalado. Entonces, estamos ante un régimen autoritario. Por lo tanto, el autoritarismo significa que discriminador. A uns están incluídos y otros quedan fuera. Por lo tanto, os que non están en ese régimen son discriminados para todo, para traballar, para ter posibilidades u oportunidades de vivir, y en outro caso, para estar marginado, ata tal punto que os coruñeses, nos brans, cando viña o dictador, a moitos familiares de nós, verdad, Carlos, chamábamos y en algunos casos iban a pasar unos días a la cárcel o a Punta Herminia. Bueno, esta es la discriminación y el autoritarismo. Al mismo tiempo había una ausencia de libertades enorme, porque non había. Es decir, para ser autoritarismo y discriminador, las libertades non existían. Estábamos sometidos aos tribunales de orden público. Es decir, no había una justicia que permitiera que cada quien pudiera exponer. Estiveche non todo, pero tamén por outra cosa universitaria. Por tanto, había unos tribunales que non exercían o que eran os principios, esa separación dos poderes que existen na democracia. Había tamén unha prohibición de manifestacións. Non podíamos xuntarnos máis de 3. E, por tanto, había unha represión de aqueles que querían enamorar un tipo de bandeira, un tipo de reclamación, un tipo de esperanza, de sonos ou de inquedanza, siquera, non? E despois tiñamos unha carencia de acceso á información libre. Este é el panorama desde el apartado político. Es decir, non estábamos vivindo unha situación, digamos, doada, era unha situación de oprimido, de discriminado, de que calquer cousa que alguén fixera, pues estaría castigada. E o castigo e a pena chegaba hasta o final, es decir, hasta la propia vida. En el ámbito económico, ¿qué nos pasaba daquela? ¿Cómo era el franquismo? ¿Cómo era la dictadura? La dictadura era unha situación de autarquía, es decir, pechados. Non comerciábamos con ninguén. O régimen non estaba avaliado ni recoñecido. Entonces, ao haber autarquía, ¿qué significaba? Proteccionismo.
Os propios sectores estaban sendo amparados por la política de Estado. Era el Estado el mayor capital, el mayor capitalista que había en España. E, por lo tanto, as concesións, eso que chamamos ahora desregular ou liberalizar, esas concesións eran graciosas. Graciosas en el sentido, non que fagan risa, sino que eran discriminadas a favor de alguén. Si alguén comerciaba con outro país para traer un produto básico e necesario en España, era unha concesión. Non era un concurso libre. Por tanto, aí sí que había non só extraperlo, sino que tamén había outro tipo de dádivas ou de favoritismos. Las inversións públicas, os investimentos públicos, estaban polarizados. Creáronse aquela época os polos de desarrollo e, según o que lle petaba ao goberno en aquel momento, as inversións iban para un lado ou iban para outro. O que si era certo que a foro de todos os galegos que procedían das rendas dos inmigrantes, que daquela estaban fora, esos iban canalizados por os fluxos financeiros de cara a outros investimentos, concretamente xa empezando en el Mediterráneo. Pero aquí non tivemos tantos. O único que faláramos daquelo era el famoso superpuerto que ao final en Vila García, é verdad, e que ao final non chegou a producirse. Ao mesmo tempo, daquela estábamos en un proceso de transición de lo rural al urbano, con lo cual a agricultura entrou en crisis. La agricultura era el soporte da gran parte da población, porque casi todo o mundo era rural. Lembrémonos que en Galicia a población urbana supera a rural no 1992, es decir, con bastantes anos de retraso con respecto a España. E tamén nos tiñamos previsto, bueno, tamén había en ese momento un gran poder financiero da siderurgia e da mesta, es decir, da agricultura. Si ponemos así o caso de siderurgia, mesta e poder financiero, podemos ver estos famosos triángulos económicos que ainda hoxe existen. Madrid, País Vasco, Cataluña. E a última es que los excedentes, es decir, non se utilizaban. Os grandes beneficios que obtían estas grandes empresas non revertían en el resto. Lo ámbito social. Bueno, como consecuencia do político e do económico, no ámbito social é bastante fácil de describir a situación. Forte desigualdade. Cada vez se ensanchaban as capas máis pudientes que as capas menos pudientes e a resultante de todo isto é a exclusión social. Exclusión social de xente que quedaba marxinada, polarizada. Al quedar xente marxinada, que temos? Unhas escasas oportunidades para saltar socialmente dunha capa a outra. Es decir, un pouco como o que ven de reflectir hai pouco Piketty, ¿no? Cuando decía aqueles propietarios da nobleza, pues é difícil que perdan unha certa posición. Pois aquí o mesmo, os que estábamos excluídos, por lo tanto, tiñamos menos oportunidades de saltar unha capa maior. Por tanto, que pasa aí? Pois que hai reducidos niveles de benestar. Onde se manifestaba? Na vivenda, na educación, na sanidade, na asistencia. Por eso, claro, cuando nos falábamos de la transición democrática, pensábamos que estos serían os grandes objetivos que a esquerda sempre loitou por eles, para agachar esa exclusión, esa marginación e esa dependencia. E, en último lugar, en términos sociais, evidentemente, a conclusión final é que os salarios reais eran moi baixos. Igual que ás veces agora estamos a observar como os salarios manteñen unha liña de crecemento moi moderada, mentres que o excedente bruto de explotación, é dicir, os beneficios, medran moito máis rapidamente. Cuarto ámbito, el ámbito del contexto internacional. Bueno, estábamos pechados, autarquía, escasa inserción y pertenencia a organismos internacionales. Sí.
temos que lembrar que a nos costou moitísimo entrar a formar parte da Unión Europea, no 1986, uns cantos anos antes nos deixaron entrar en el Consejo de Europa, que es la antesala de la democracia, con el compromiso de aprobar una constitución, nulo reconocimiento mundial y escasa internacionalización. Estes son los 4 grandes ámbitos nos que nos movíamos. En Galicia ainda era moito peor, porque claro, en Galicia era un país máis atrasado que a media de España, con nula atención desde as políticas presupuestarias, un país como noso, daquela volcado na utilización dos seus propios recursos naturais, ou simplemente de servir de ensamblaxe a outras actividades, con abundante mano de obra e salarios moi baixos, e o que sí tiñamos que culturalmente había unha resistencia, hubo unha resistencia no franquismo polarizada en determinados núcleos illados, ás veces non conectados entre sí, pero sí que hubo unha resistencia. E os medios de comunicación naquel momento pois máis pendentes dos revisores do réxime que de poñer, de publicar algún tipo de noticias. Bueno, a sociedade vai despertando, pouco a pouco. É certo que, aparte da testemunha personal, foi un poquinho máis novo que Suso, tamén un pouco máis novo que Carlos, é dicir, eu era el niño del spray, o dos rapazos del spray, verdad? En aquel momento había que poñer por las paredes, por las obras, pues as mensaxes, non había Twitter, non había internet, por tanto a forma de comunicar é oír a salida das fábricas ou nas aulas da universidade ou en as manifestacións en eso que se chamábamos a que hora saltábamos, verdad? Entonces, en un momento determinado, frente das capuchinas, verdad? Allí, pues, en moitos sitios, pues, había manifestacións onde se soltaban as octavillas e ao mesmo tempo, pues, tamén había pintadas. É certo, e moi certo, que a sociedade, o que eu viví, comeza a despertar, aproveitando no 1969-68 todo el influxo de la Revolución Francesa de Mayo, el 72, sin duda alguna, es un ano clave para entender todo isto, os asesinatos de Ferrol, Ponte das Pías, e as folgas de Vigo tamén son fitos moi relevantes. Que pasa políticamente? O que eu teño metido na cabeza. Bueno, en ese momento, en ese final, bueno, os últimos anos, pero os últimos 10 anos da dictadura, empeza a reflotar certas tradicións liberais, republicanas e autonomistas en Galicia. Empezan a reflotar. Que reflotar? Que algúns empezan a recuperar siglas históricas dos partidos, é dicir, comeza a transmitirse o legado histórico de xeneracións. Eu pertenezco, por unha parte, o meu avó era, ten na casa o carné do Partido Socialista Obrero Español hasta agosto do 36, e meu outro avó, que non coñecín, era secretario xeral de Izquierda Republicana. Por lo tanto, ese legado familiar empeza a amosarse e a transmitirse en as familias, e entonces tamén na recuperación das siglas históricas. Se recuperan siglas históricas del Partido Comunista, siglas históricas del Partido Socialista Obrero Español e siglas históricas del Partido Galeguista. E ao mesmo tempo nacen novos grupos políticos. Aí decía desde o comenzo de que había demasiados, certo? Bueno, eu teño aquí apuntados, por os anos 60 nace o PEGA, nace un poquinho máis tarde o PSG, nace tamén o Partido Galego Socialdemócrata, nace o Movemento Socialista Galego, nace Galicia Socialista, nace o Partido de Traballo, pero tamén nace partidos, digamos, de dereita democrática. El PPG, el Partido Popular Gallego, con García Modín,
nace Reforma Social Gallega, con Manolo Esteves Bengote, que era o partido de Cantario del Castillo. E logo existen outros que se reformulan, procedentes do vello réxime. La UCD es un partido reformulado, decíamos antes de Goza, lembras aquela sociedade creada por Pío Cabanillas, donde que se mete Fraga para dinamitarla e logo crear a súa, es decir, a PEN, Alianza Popular, ou o Partido Gallego Independiente, que son partidos que están aí. E tamén teñen máis forza non só os sindicatos, digamos, de clase, Comisións Obreiras, UGT e la CIGA, sino tamén sindicatos de Cámara, moi interesantes, moi importantes, como Comisións Labregas, como Comisións Marineiras, como o Sindicato Galego da Maina Mercante, o Sindicato de Pesca Galega, que eu invitei, axudei a hacer. E logo tamén había movimentos católicos, tamén moi relevantes en ese momento. Bueno, la parte final, que dudas nos presenta a todos nós? Primeiro, Suso decía unha delas, es el alineamiento sucesivo en plataformas de acción e de formulamiento de bases estatutarias o constitucionales, bien sea la Plata Junta o bien sea la tabla democrática. E aí os partidos políticos fomos situando cada un deles, es decir, pero sí había un alineamiento, es decir, sí que había unha multitud deles, pero ao mesmo tempo tamén sabíamos, porque pensábamos en que se había que organizar, definir, artellar unha solución ao proceso de transición, tenía que haber consunción de ofertas. Es decir, non só tiñamos que participar, sino que tiñamos tamén a capacidade de expoñer, de contrastar, de agrupar, de acordar e de transaccionar, para logo poder votarlas, ¿no? Entón, aí sí que había un alineamiento. Luego, la gran duda era pensando en como plantear unha ruptura ou unha reforma ou en non equivocarnos. Creo que tiñamos máis medo en non equivocarnos, de non perder esa oportunidade, se caes, en no meu caso concreto, pola influencia dos vellos socialistas. Eu teño unha influencia bastante decisiva na miña formación de Ramón Rubial, dos vellos que estiveron no exilio, na cadea, e que foron, digamos, a liña de transmisión dende os congresos do exterior, e incluso con ese apaciguamiento que tiña a xente moi madura que te explicaba exactamente onde tiñas que estar. Sempre decía, entre outras cosas, Ramón Rubial, cando era máis novo e máis activo, digámoslo así, en primeira línea, fíxate na xente que está detrás nas asambleas da agrupación local que non din nada, pero no momento que movan el bastón o el sombrero o la boina, estate atento, porque aí sí que van a decir o que teñen que decir en ese momento. Eles saben o papel que teñen que xogar. E o terceiro é como artellar unha política de alianzas no Estado, es decir, como buscar alianzas de cara a que o proceso de transición salga ben. Decía ao comenzo que o proceso de transición non foi un arranxo por arriba, sino que foi unha conquista, pero ao mesmo tempo tamén hubo conversas para que moitos dos agentes económicos e sociais, para moitos dos países democráticos, para que os líderes internacionais tamén axudaran a un recoñecemento rápido do que foi o proceso español. O proceso español foi rapidísimo. Ti ben decías que de repente, en moi pouco tempo, España pasa de ser unha dictadura de un país centralista, un país autonómico, de un país tradicional a un país moderno e de un país que non tiña ninguna institución internacional a formar parte. Evidentemente, van un conjunto de generacións. Creo que se equivocan todos aqueles
que din que os da xeneración da Constitución non remataron o proceso. Creo que se equivocan. Hai un equilibrio interxeneracional o que levou a cabo todo isto. Había xente máis nova como xente máis madura. E, en segundo lugar, este proceso de transición, ao meu xuízo, ten unha gran ventaxa, que quedou ás veces inconcluso para evitar as equivocacións e non o poder dar marcha atrás, para que non houbera en ese golpe de Tejero do ano 81 o que agora os movimentos de Vox e algúns políticos do PP que dan a impresión de estar máis en esos movimentos nostálxicos, bueno, pois aí na Constitución quedou aberta a conciencia e segundo con algo importante, que é la posibilidade de unha tutela xurídico a través dos tribunales de justicia, que é o Tribunal Constitucional. Sempre temos eso. Que é a gran diferencia entre esta Constitución e as anteriores. En a medida de que había que compoñer un Estado máis compacto e complexo, que será autonómico, entón sí que quedamos a la tutela un organismo novo. Coincido co Suso, evidentemente, que las primeras eleccións democráticas do 77, as constituintes, dan pé a la formación de eso. Yo, efectivamente, presentéme por o Partido Socialista Galego, por el PSK. Hicimos unha campaña maravillosa, pero non sacamos votos, evidente. Pero serviu para aprender e tamén para, no meu caso, como testemunha personal, para aprender. Porque se dixen ao comenzo que non existen vademecus nos procesos de transición, tampouco existe un manual para ser político. El manual de facer política é ir a la rúa, a asamblea de vecinos, ir a unha actividade económica e aí comeza a aprender. Entón, nese sentido, servimos para eso. E logo, creo que definitivamente el gran paso que pasó en España, el gran paso, es la entrada de España a las comunidades europeas. Sin duda alguna, sí, está el tema de la alternancia, por tanto, del triunfo del Partido Socialista, pero sin duda alguna, entrada en Europa significa que xa non hai marcha atrás. A partir de ahí formamos parte del progreso, participamos de manera activa en la construcción de un orden internacional máis xusto, por lo menos se intenta, e ogallá que recuperemos as ideas que nos envía Jacques Delors marcara como pauta a comezos dos anos 90. Ogallá que voltemos de novo a esas ideas e, por lo tanto, construamos un espacio económico, político, social, económico, diplomático, de defensa, que impida que países teñan veleidades antidemocráticas. Estoy mirando para Hungría ou para outros países, Polonia, en os cuales teño visto como entraba o primer ministro polaco en la asamblea del Consejo de Europa, flanqueado por un militar e por un miembro de la Iglesia. Bueno, pues eso no. La democracia é que a xente participe, que a xente contraste e que a xente vote. Bueno, este é un pouco, agotei os 20 minutos que había, o 25, e así cubro el expediente e quedo as preguntas posteriores. Moitas gracias. Moitas gracias, Fernando. Bueno, non sei se hai unha pregunta en sala. Ben, bueno, teño aquí unha pregunta, pero quizáis vamos deixar un poquinho máis para adiante. Hai alguna pregunta en sala ou, se non, empezo a abrir o fogo, sin problema. Vale, Carlos. Pode, Carlos. Carlos, necesitas alguna pregunta? No, que fale. Ah, que fale. No, vamos primeiro a facer esta. Sí. Alguna pregunta?
Bueno, eu teño un par de comentarios tanto para Suso como para Fernando. Vamos a ver, a mí é unha das cuestións que... Se me escoita, Suso, me escoita? Sí. Bueno. Unha das cuestións é que eso comentaxe esos dous, non? É dicir, a mí hai algo que non é que me sorprenda, pero que está pouco comentado exteriormente, non? Home, de feito, non quero facer spoiler, porque mañan vou falar disso, pero é o tema dos feitos dos 72, non? Suso quedou, creo que un pouco nunha explicación un pouco de presencia de influencia galega, digamos, pero ten unha trayectoria nacional e unha influencia nacional moitísimo maior. É internacional. É dicir, o que falaxe das embaixadas. Tamén hai coincide Fernando en que, vamos, creo, en que os feitos de dous son fundamentais. Sin embargo, a ver, primeiro comentarle a Suso, a min hai unha cuestión que creo, que non sei se é o que pensas ou non, pero esta cuestión de que o franquismo remata no goberno Arias, non? Este é un tema que, bueno, creo que pode suscitar os seus debates. Non, pregunto como materia de debate, me explico? Eu podo ter a miña opinión, pero sí sei que é un motivo de debate. É un motivo de debate máis actual. Ata que punto o franquismo chamado como tal, que esta é outra pregunta para os dous ou para os tres, despois cando sexa, non? Se cando estabades no 76, ou mellor dito no 77, pensabades que estabades no franquismo ou estabades nun futuro de incertidume, pero que non era franquismo. Non sei como explicarlo. Se había un punto máis alá despois da morte de Franco, como se suele explicar nos libros de historia, pero que a mellor a percepción non era esa. Non o sei, isto é para debatir, desde esta perspectiva. Ese concepto eso me leva ao termo da ditadura debilitada. Hai unha tese evidentemente actual, moi actual, cada vez máis en boga, evidentemente polas influencias destes partidos que comentaba Fernando, non? Agora, que non son partidos, dende a miña perspectiva, estou falando de Vox, por exemplo, non creo que sexan partidos tan de nostalgia, porque, de feito, poucas veces falan de franquismo, é dicir, de Franco non queren falar. O que se eles plantexen algo novo, etc., pero que a todos nos soa algo, e supoño que a vos, como testemunhas directas do aquel réxime, nos ten que soar moito máis. Entón, a miña pregunta é un pouco, tamén, para Suso, a cuestión desa dictadura debilitada, esa sensación de que parecía que a dictadura estaba débil e de repente, no 75, cando morre, rompe todo porque como estaba débil, non? Eu non comparto esa idea. Pero, quero dicir, sí creo que esa idea está cimentándose cada vez máis, incluso algunha idea peor todavía, no xeito de que é evidente que o Estado, boa parte do Estado, antes da morte de Franco, crea, vamos a ver se non digo a palabra porque é complicado de explicar, crea camiños para que a sociedade considere que a democracia, non sabemos cal democracia, pero que a democracia é inevitable. Porque eses camiños existiron, según comentaba desde nosotros dous, ao mellor non tan firmes como pensamos, pero existiron, e de feito falaremos na segunda mesa, na do Venres, falaremos realmente deses camiños. Se existían realmente ou eran tan amplios ou tan demócratas, para entendernos, non? Se eran tan opostos ao réxime ou non? Bueno, isto hai que analizarlo, matizarlo, non? Non se pode deixar así como que se construen camiños, non? Como eran, non? Porque iso a percepción vosa creo que é moi útil para todos nós. E para Fernando teño varias preguntas, pero por comenzar, hai unha sensación, esta explicación das vagas, das olas de memoria, das olas da memoria democrática dos anos 70, non? Portugal, Grecia, España, non? Eu, cada vez máis, nos estudos, vamos, que se realizan, que cada vez se realizan máis, gracias a, vamos a decir, gracias a Dios, non? Pero, gracias a Dios, se realizan máis de carácter transnacional, non? Que nos permite comparar, porque moitas veces o que estamos explicando é únicamente unha perspectiva ombliguista, non? De cada un de nós, de España, de Galicia, etc., e nos falta perspectiva comparada. Nesa perspectiva comparada, ainda fai pouco tempo, estando nunha conferencia, nunha persoa que traballaba sobre estes tres países, ademais, no ámbito da transición, comentaba que a sensación de medo da volta ao réxime, era distinta. En España era moito mellor.
Quero dicir, en Portugal se fixo dunha maneira rupturista, a revolución, que despois evidentemente ten os seus pasos, etc. En Grecia se fai antes e despois do ano 75, pero tamén cunha influencia militar grande, pero posiblemente analizado, cando menos a perspectiva da historiografía nova, é que a sensación de medo en España era moito menor. É dicir, que a volta, que ti comentabas, non, Fernando? Que a volta do franquismo era moito menor. O cal tamén ten a súa parte lógica, porque son 40 anos, non? Pero, bueno, quero dicir, esa sensación paraliza, claro, porque é un medo, no fondo. E paraliza tamén os proxectos de renovación. E temos que telo en conta na contextualización dos feitos. Non nas letras, só, non? Sino tamén nos feitos de como se fan. Un par de ideas máis, teño máis, pero a cuestión dos conceptos. Sí, eu creo que se están perdendo. Me gustoume moito esta verba de a capacidade de transicionar. Tienes que ter capacidade non só de xente atrás, senón de ter xente que tivera vontade de transicionar. Isto creo que posiblemente se perde, non? De transicionar que decir chegar a acordo, non? Non hai outro camiño. Ou como o concepto que comentaba todo Neto, non? Da democracia, non? Que onde está, non? Que é a diferencia, non? Tremendo, non? Pero é así. As novas xeracións, ven aí, fai falta unha grande labor pedagóxica neste sentido. E, bueno, modestamente, tentamos aportar isto, non? Ou que o Estado era o maior capital da sociedade, non? Claro, isto me leva tamén, xa Renato, para comentar, para comenzar a falar, pero xa me leva a dúas cousas. O Estado é o maior capital da sociedade, de acordo, pero ata que punto considerades, unha pregunta, considerades vos que o Estado se democratizou? É dicir, ata que punto foi capaz, naqueles anos, de democratizar o Estado ou non? Porque democratizar o Estado vale, no sentido das relacións económicas, capitalistas, pode que se chegue, pode que non, evidentemente forma parte do mundo non tanto público, senón privado, pero estou falando sobre todo do funcionamento interno da administración pública. Estou falando tamén do funcionamento da relación entre cidadán e sociedade. Perdón, entre cidadán e Estado. Ata que punto iso foi posible? Ata que punto iso tamén formou parte, bueno, nese contexto que xa comento, do medo, e dese contexto non equivocarse. Ata que punto? Bueno, pois dous así para empezar a... E Carlos, se queres? Non, a ver, eu sobre o tema, digo no que escribín, recalcitrante franquista alias Navarro, pero todos, cando nos dixeron que da terna que proponía o rei, elixen a Adolfo Suárez, nos levamos un susto todos. Porque Adolfo Suárez era un falangista, o secretario xeral do movimento, e claro, se sabíamos de Carlos Arias Navarro e nos poñen un persoaxe con ese currículo, pois a verdad que non ten moitas expectativas. Despois, afortunadamente, si casou, porque nun ano realmente chegamos a seleccións do ano 75, que as cousas se aceleraron de forma sorprendente e eu creo que positiva, non? Pero houve intentos, a ver que importante, por exemplo, o que pasou co Partido Comunista. Os intentos moi importantes que houve para que o Partido Comunista non participaran nas primeiras eleccións democráticas do ano 77. E iso estaba aí. E digo con toda humildade, o partido que máis loitou na dictadura se lle quería excluir dunhas eleccións democráticas. E isto nos levou, insisto, a unha estrategia mobilizadora daquilo. Volverei despois. Pero si que cando foi a reforma, a lei de reforma política, a oposición votamos nos abstivemos. Non votamos en contra para non coincidir con xuntas do régimen, pero se tivermos que votar, votaríamos todos que non, pero hubo que absterse para non coincidir con xuntas do régimen. E en ese estado, por exemplo,
ante a expectativa moi posible de que o Partido Comunista non pudiera participar, evidentemente se lanzou unha estrategia do partido. Unha foi que Santiago Carrillo viñera para España. E a outra foi, claro, cando a lei da reforma política, o Partido Comunista, sabendo que nos iba a pasar, os cartéis sobre a lei da reforma política, Partido Comunista, de Galicia ou de España. E claro, según estábamos pegando os cartéis, nos chega a policía e vamos, eu podo dicir que a comisaría de Ferrol, vamos, estaba ateigada de compañeros e camaradas comunistas, claro. Tampouco me preguntaban nada, o sea que te facían a ficha, bueno, xa tiñan, pero decían, ¿usted pertenece al Partido Comunista? Sí. Quer dicir, que a pesar de que había unha situación que antes falamos de ruido de sables, da posibilidade de que uns cuantos animales fixeran unha barbaridade, nosotros entendimos que para evitar que o Partido Comunista quedara fora disso, que había que facer eso, había que identificarse. Quero dicir, tamén, eles xa sabían que eles éramos do partido, que non, tampouco non facía falta ser moi listo, non? Pero eso sí que o fixemos. E evidentemente Carrillo chegou a España e Carrillo, algún policía, non sei se lle ocorreu detelo, e o mandaron á cárcel, non sei se 8 días ou 10, e Suárez o liberou, non? Bueno, o Partido Comunista non estaba legalizado, pero en ese acto se legaliza o Partido Comunista, claro. Si Tiago, o secretario xeral do partido, o metes na cárcel e esos 8 días ou 10 o liberas, é que estás liberando o Partido Comunista. E eu creo que o Partido Comunista creo que fixo a dirección as cousas francamente ben. Eu sei que é moi crítico, claro, que, bueno, pues, se critica, non? Que si hubo que poñer a bandeira española no comité de Carta. E iso, claro, que é moi doloroso, pero moi doloroso para todos. Pero cal era a alternativa nese momento? Nese momento era democracia pactada ou non. O sea, é dicir, eu digo os datos dos 75 e 76 das folgas, podía dar os 77 e 78, que foron incluso superiores. É dicir, que nosotros, desde Comisións Obreiras e desde o partido, bueno, pero sobre todo desde Comisións Obreiras, que eran os que tiñamos a presencia nas fábricas e tal, fixemos o posible e o imposible para ligar a todo o mundo e ir esa folga política. E hai que reconocer que non tuvimos a forza necesaria. Eu creo, a ver, eu creo que por a diversidade, non do Partido Comunista, que tamén, pero digo, o que menos debilidade tiña seguramente naquele momento era o Partido Comunista, pero sí que as outras forzas políticas, pois sí que tiñan bastantes debilidades. Digo, con respecto ao Partido Comunista. E iso se nota, claro. Eso se nota, porque eu podo dicir que creo que o nivel de conciencia dos traballadores, e eu creo que da población, é dicir, a Universidade de Santiago, desde o ano 68 houve como, pero a partir dos 70 e dos 72, non tivemos clase. Claro, é dicir, prácticamente, se unira os calendarios, o que pasou na Universidade de Santiago, é que non, vamos, a actividade académica escasa. É dicir, os momentos que falamos antes cristianos, non sei que, que había un sector da población moi importante que estaba na movida da ruptura democrática. Pero non era suficiente. Seamos sinceros, por mil motivos non era suficiente. Seguramente tamén o temor, pero non o temor a un golpe de Estado ni a eso, pero a un temor, un novo enfrentamento, eso sí que había.
demorou un enfrentamento enorme entre os franquistas e a oposición, claro que había. E a xente que vivía naqueles tempos recordaba a guerra civil e tal, claro, recordaba esas cousas. Por lo tanto, eu creo que se pactou, insisto, derrotamos o franquismo. Iso non hai dúda. E, indudablemente, se estableceu un sistema democrático. Bueno, que houve que facer renuncias, claro, insisto. Poñer a bandeira de España no Comité Central do Partido Comunista. Pois claro. Pero cal era outra alternativa? Cal era outra alternativa? É que a mí alguén me ten que contar cal era a alternativa a todo iso. Alguén ten que contala, porque ninguén a conta. O sea que eu, insisto aí, non sei se son historiadores ou non, pero escriben libros, parece que da transición e de historia. E claro, fan afirmacións, o régimen do 78, e fan afirmacións en función do que eles pensan que foi a transición. Pero sin unha base sólida que aporta os documentos necesarios para justificar o que pasou realmente. E eu creo que isto... Vamos a ver. Yo apuntaría... Perdón, e logo hai que ver tamén outra situación. É dicir, neses anos, afortunadamente, claro, nós estamos nunha dictadura, obvio, pero as ideas hexemónicas no mundo eran as ideas de esquerda. En España ninguén se asustaba de que se decía sanidade pública, educación pública, banca pública ou non sei que, non sei canto. Todo o mundo o vía como normal. Segundo, o franquismo, iba a decir que tuvo sorte, pero non me refiro a iso, pero entendesme ben. O franquismo, gracias a que despois da Segunda Guerra Mundial os países europeos, Alemania, Reino Unido, etc., tiñan necesidade de man de obra, o franquismo, vamos, millóns de persoas, non sei cantos millóns de persoas, puderon emigrar. Tiveron que emigrar, mellor dito. E o franquismo se quitou un problema que hubiera tido tan riba, porque o que hubiera pasado se non hubiera esas posibilidades. Non lo sei, pero posiblemente se hubiera acelerado a oposición ao franquismo antes. Pero en todo caso, ademais, a xente que emigraba, vamos, todos tivemos familiares, amigos e o que fora, que viña de Francia, tamén dos países democráticos. E nos contaban como se vivía nos países democráticos. E iso creo que tamén era unha aspiración a que todos pretendíamos chegar. E eu insisto, fixemos todo o que pudemos e máis, creo eu, do que pudemos. E creo que os objetivos están conseguidos. Outra cousa é o que pasa despois. Eu non digo humildemente e sin ánimos de críticas que non veñen a conto, pero sí digo para contar historia. É dicir, e digo que, evidentemente, no 82, coa victoria do PSOE, se estabiliza a democracia. Pero depois o PSOE, estivo 14 anos gobernando Felipe González, con maiorías absolutas, por lo menos as dúas primeiras legislaturas, e problemas que quedaron no tinteiro dos aparellos do Estado, de todas as cousas da memoria histórica, da recuperación da dignidade dos republicanos que loitaron por a liberdade e por a democracia, non se fixeron. E eu xa sei que no momento da transición non se podían facer, e no ano 82 tampouco, pero eu creo que no ano 90 ou no 95 se podrían facer. E creo que iso vai con a túa pregunta. O Estado cambia ou non cambia? Eu a veces teño moitas dúbidas sobre iso. Me refiro, a ver, eu
que está pasando coa xustiza é un problema gravísimo. É dicir, o que están facendo, digo, a xustiza, me refiro ao Tribunal Constitucional e ao Consello como chama? O Consello do Poder Judicial. É dicir, son cousas que non casan con unha realidade. Parece que hai unha volta ao franquismo. Eu creo que España debe ser un dos países de Europa seguro que máis sentencia recibe en contra do Tribunal Europeo de Dereitos Humanos. E moitas máis vai a recibir con respecto ao que pasou en Cataluña e co que está pasando nestes días. Por lo tanto, é verdad que ao non haber a ruptura democrática e a depuración daqueles máis implicados na represión franquista, pois claro que, a ver, policías, torturadores, eran os xefes da policía con Felipe González e con Aznar e con non sei que máis, me explico. Bueno, lo deixo aí. Fernando. No, yo creo que, a mi juicio, a mi perspectiva, en ese momento poño tres cousas que creo que prevalecían. Primero, no defraudar as expectativas. El proceso de transición de nova consigo que non se podía defraudar. Era unha oportunidade e, por lo tanto, non se podía defraudar. De aí as limitacións que podía haber. Eso é o que provocaba certas limitacións por non defraudar. Pero, ao mesmo tempo, garantizábanse dúas cuestións. Que era la convivencia, es decir, la posibilidad real de convivencia entre todos. Y a segunda, la pervivencia democrática. Es decir, a veces da sensación de que estamos falando de conceptos que son vagos, no, que son líquidos, dirían Bauman estos, ¿no? No, de verdad que eran serios en aquel momento. Es decir, la convivencia, la posibilidad de convivir era importante. Y la pervivencia da democracia tamén. Venga a conto dunha nova interpretación da túa pregunta. Que decías, o franquismo rematou no goberno Airas. Eso só contestou dun xeito. Eu podía contestar de outro. Daquela época, comezos dos 80, máis de menos. Na rúa, en calquer cidade, paseábamos en direccións as mesmas ou contrarias, sempre de esquerdas fascistas. De esquerdas e fascistas. É dicir, recoñecíndonos ambos os dous. E algúns deles hasta con un arma. Claro, por que digo isto? Por que fago este anticipo? Porque en la noche de Tejero, ao día seguinte, nos xornais de aquí, de Coruña, apareceron listas de xente que iban a ser detidas y levadas al gobierno militar si triunfara el golpe de Tejero. Para entenderlo, y vuelven a repetir las cosas que yo creo que un medio de comunicación no debía de ponerlas, porque serían un certo... no sé lo que puedes suponer, pero se entiende lo que quiero decir, ¿no? ¿Quién estaba en esa lista? Tamén, sí, bueno, por eso sei de que vas, todo el mundo, esa noite, pues andábamos tanto moscas, ¿no? A ver como resolvíamos moitas das cuestións. Por eso, esta es la cuestión de la convivencia, de la pervivencia. Estas son as cuestións que mellor deixan. Contesto máis do que ti plantexabas. Antes da morte de Franco decías o sistema crea camiños. Sí. Lembras, os historiadores saben moi ben, e nós tamén lembrámonos de eso. El régimen crea partidos políticos. La UDP, el PDP, no sé qué, es decir, los Silva, los Pío, los López Rodó, los Alzaga, etcétera, dentro del propio régimen crea partidos. Distintos a los que nos comentábamos antes, pero dentro do propio régimen. E con respecto a Portugal, eu teño
a miña resposta sería a seguinte, é dicir, os niveles digamos, de defensa democrática frente a la dictadura eran máis fortes en España que en Portugal, moitísimo máis fortes. O nivel cultural era maior, moito máis elevado en España que en Portugal. E, ao mesmo tempo, a organización sindical tamén era máis grande en España que en Portugal. Por tanto, bueno, en Portugal saiu moi rapidamente, un golpe limpio, digamos así, pero foi golpe, e aquí hubo que alargar a morte do dictador, lamentablemente, ¿no? Pero bueno, e a capacidade transaccional, pues claro, ¿por qué aumentamos, incrementamos a capacidade transaccional? Porque hai que defender algo. Tú, unha negociación, non podes ir al todo ou nada. Eso podes empezar así, como farol, pero hai que levar algo, O todo nada, sempre nada. Sempre hai que transaccionar e conquerir algo. E eso é un pouco lo que nos mesmos, ou por menos a nosa xeración, sabe perfectamente, sabe moi ben que non podemos defraudar as expectativas. Non somos unha xeración ponte, é dicir, ten razón Suso, é dicir, el partido máis activo nos últimos anos era o Partido Comunista en España e en Galicia, sí, entendo. Por qué? Tamén ten explicación. O Partido Socialista quedou arrasado entre el exilio e a cárcel, non quedou, houve que reconstruílo máis tarde. E, digamos, a semente pues, estaba fundamentalmente espallada en México e en Francia, onde estaba a semente, hasta que logo aparece aquí. Por esa é a razón. Pero aí ningún, ni del partido, ni del PC, ni del PSOE, o partido, nunca hubo problemas en eso, en darle un posto en el ranking, non hubo ningún problema. Estábamos loitando por eso, por no defraudar, por garantizar la convivencia y también la pervivencia democrática. Sí, será unha pregunta. Bueno, como vexo que aquí hai os meus tres compañeros de mesa, hai un que non fala, e sei que quere falar, sen dúbida. Carlos, empezamos ya. Digo porque así seguro que hablemos máis. Seguro que, porque parece que no entras aquí en el, y seguro que quieres hablar aquí. No, yo no quiero hacer ningún tipo de matización. No, digo, comenta tu ponencia y después hablamos todos, digo. Bueno, vamos a ver. Yo he escuchado, al punto que llegué aquí, pido disculpas tanto a los que me escuchan como a la propia mesa, porque el retraso es quizá un componente más de mi larga proyección según el carnet de identidad. Ya soy mayor y me he perdido. Salí a las 5 del Palacio de la Ópera, a las 5, y ya veis que llegué aquí a las 6 y pico. Organicé un lío entre el Ágora, el Agra, luego el aparcamiento, un lío. Disculpas pues, y para, digamos, romper un poco el hielo voy a empezar por las anécdotas. Esto hasta ahora me pareció todo muy serio, y que lo es, claro. Entonces con las anécdotas vamos a romper un poquito el hielo para entrar en la materia, porque yo voy a referirme exclusivamente al presente como una catapulta del futuro. Los otros ponentes han hablado de las circunstancias previas y luego la propia iniciación y el largo camino de la transición. Luego al presente y futuro. Las anécdotas consisten, una, antes de producirse la transición y antes de la muerte del dictador, estoy repartiendo unas octavillas con noticias, eslóganes, bueno, lo que hacíamos para distribuir una presencia ignorada de gente que estaba decidida a acompañar rápidamente en el entierro del dictador. Me acerco a una ventanilla de un banco y en la ventanilla del banco
no conocéis aquello porque es historia. Había un lugar donde colocaban unos impresos y el paciente cliente rellenaba lo que tenía que rellenar. Pues yo cogí un paquete de las octavillas y lo puse allí al lado de los impresos. Con lo cual, más de un curioso iba a coger la octavilla. Y en esto, nada más depositarlo, desde el otro lado de la oficina, una mano dice, ¡échase de ahí! Yo ya me di cuenta de que había topado con otro colega mío, que sabía de qué iba la cosa, y dijo, no me comprometas. Bueno, la segunda anécdota es ya iniciado el tránsito. Estamos en las elecciones de 1977 y, bueno, los que habíamos colaborado en distintos partidos, pero en la lucha antifranquista, nos veíamos con esa actitud muy hermanada de los que habíamos estado juntos en aquella época y que ahora íbamos a luchar por obtener nuestro espacio propio. Pero no por eso dejábamos de tener la simpatía y sobre todo el cariño con aquellos que nos acompañaban o les acompañábamos en la lucha antifranquista. Me acerco a uno de ellos, un colega de Fernando, y yo preocupado porque quería hablar con él de algunas cosas, le pregunté que dónde tenían la sede del partido. Las economías de entonces eran muy escasas. Bueno, que cotizábamos los que estábamos metidos en el jaleo. Y la respuesta del colega de Fernando fue: "Nos non temos sede ni infame". Esa fue la respuesta. José Luis. Bueno, pasando ya al presente. Voy a decir de antemano que no estoy en absoluto orgulloso de lo que llaman la transición, entre otras cosas porque yo dudo todavía de si hemos terminado la transición después de tantos años, cerca de 40 años, ¿no? Llevamos transitando, pero no acabamos de caminar. A mí que me gusta mucho caminar, ya me repugna tanta caminata. Se dice que la transición pues, pudo comenzar en la fecha en la que Carrero Blanco subió a los cielos, porque era el sucesor práctico y era el gobernante en ese momento, porque Franco ya no estaba en disposición ni siquiera de ir al váter solito. Otros dicen, no, la transición se inicia con la muerte de Franco. El tercero dice, no, hasta que no ocurre el tejerazo. Por cierto, ¿por qué no llamarle el Juancanazo? Porque no, el tejero era un simple monigote que además andaba por su cuenta y riesgo, acompañado del Milans del Bosch. La realidad es que el golpe de Estado lo produce el propio jefe del Estado, el golpe blando al estilo del Primo de Rivera. Los Borbones se reproducen en todos sus actos constantemente. Alfonso XIII da el golpe blando de Primo de Rivera y el señor Juan Carlos de Borbón da el golpe blando también del Congreso. Pero claro, se le metió allí dentro el tejero y reventó toda la historia. Yo el proceso este de tránsito lo veo desde un punto de vista muy negativo, porque considero que lo importante de una transición es el resultado. Y bueno, de resultados voy a hablar ahora dentro de un momentito. No hemos conseguido grandes cosas, y mucho menos eso que predican como la democracia plena, haber alcanzado la democracia plena. La democracia de este país no se inicia en la transición,
se produce con la transición, caminando por ese tránsito. Y esa reforma política que se inicia en el franquismo, porque hasta el año 76, bien adelantado, no intervienen más que franquistas. Es decir, que el inicio de la transición no se produce con nadie más que dentro del propio franquismo. Y la convocatoria para elecciones ni siquiera fue constituyente. Saben perfectamente que unas elecciones constituyentes, es decir, para formalizar una constitución que no había, esas han de ser explícitamente convocadas como tales. Y una vez que se produce el hecho al que se han convocado, que era elaborar una constitución, a partir de ese momento tienen que cesar todos los diputados, lo cual no hicieron, ninguno. Se continuó como si no hubieran sido constituyentes. Bueno, y el que dirige el tomate es el señor Adolfo Suárez, un demócrata de toda la vida, claro. Y es el que controla todo con el aparato del Estado y convoca a quien le parece mejor. Desde luego a los republicanos no nos convocó. Y a otros muchos partidos de la izquierda tampoco. No fuimos invitados a aquel banquete por razones obvias. Éramos personajes que, en primer lugar, con el accidentalismo de algunos, pero en todo caso no con los republicanos en Rocher, no estábamos por la labor de decidir si había de ser monarquía o república. República ya. La república era la legítima heredera tras el golpe de Franco. En diciembre del 78 se aprueba la Constitución. Entre ruidos de sables y el frufru de las sotanas, que no eran cosa baladí. Y por tanto el remedio de Constitución que elaboraron estaba sometida a esa presión. La clerigalla por un lado, la milicia franquista por el otro y los poderes económicos que dudaban de dejar en manos del pueblo lo que era del pueblo, pero que ellos sostenían en sus avariciosas manos. El poder económico, los bancos, los empresarios, no estaban por la labor de un cambio sin saber exactamente a dónde conducía. Y para saber a dónde conducía tenía que valerse de los suyos. Y los suyos, vuelvo a repetir, eran el clero, la milicia y los poderes económicos restantes. La Constitución, además, es curioso, sigue todavía ahí un articulito que creo que es el 8º, en la que deja en manos de los militares la resolución final a un conflicto en España. Algo impensable en ninguna constitución que tenga tintes democráticos. Se dice, no, es que léase usted posteriormente otros artículos que le dicen que los militares no se podrán alzar en armas si no es con el consenso del gobierno de turno. Entonces tengo que esperar a que venga a salvarnos de los militares el jefe de gobierno. ¿Cómo es eso? Es un lío. Porque si me da usted un derecho, como se lo dan, para que responda de la integridad del país, los militares, si les dan ese derecho, tienen la prerrogativa de ejecutarlo. Que tenga después que decir el gobierno o lo que sea, no, pero ellos van por delante y dicen, con ese derecho me alzo armas. Pues ahí está, innecesario haber dado a un elemento que está simplemente para responder de los actos externos que puedan amenazar al país y se convierten en los valedores de los actos internos. Pero ¿quién es un militar para decidir sobre la conducta de los ciudadanos? Que ni siquiera son elegidos, claro.
A todo esto, la transición se supone, como todo cualquier cambio, es un proceso singular que se agota o, por su carácter excepcional, debe tener una duración limitada. Pero es que no hemos terminado de transitar. Si hemos creído en la promesa de que avanzábamos o creábamos unas nuevas reglas democráticas para regirnos. La verdad es que hasta ahora, en lo que a mí respecta, no ha hecho más que romper ilusiones, quebrar ansias de libertad que no tenemos y que en todo caso esa Constitución parece ser que es la panacea. Bien, pues analicemos esa Constitución. Decía, no recuerdo ahora el autor, pero sí la frase, que es curiosa. Es para meditarla y quedar perplejo. Dice exactamente: la edad. En el año 1978 se aprueba en diciembre la Constitución y dice: creada con la voluntad de perpetuar y basada en el consenso. Dos pilares. Oiga, que esto no es para hoy, que esto no es para... Estos son los jodidos vendedores de telemática. Y entonces, perpetuar. ¿Qué significa perpetuar? Perpetuar es que no se extingue, que continúa. Válgame. Pero ¿en qué país de rancios se supone que una Constitución, que no es más que un contrato, no se pueda cambiar, modificar? Se ha modificado en dos ocasiones, siempre al margen de lo que pudiera opinar la opinión pública. Una, bueno, me permiten la lectura porque ya no me acuerdo de todo esto. Ah, sí, porque claro, estábamos ya en la Unión Europea y dije, oiga, que hemos establecido que se pueden presentar los extranjeros a unas elecciones locales. Coño, pues habrá que modificar la Constitución. La modificaron. Y como siempre, en 24 horas. Anduvieron rasgándose las vestiduras. No, a ver si para el año que viene, como la ley Mordaza, que vamos seguiendo con ella, la mantenemos, ya la vamos a quitar del medio, pero de momento no. Como diría el caudillo, que en paz descanse, como diría él, dice, es que el pueblo español no está preparado. Seguimos sin estar preparados a los ojos de nuestros gobernantes. Bueno. Y la otra, por consecuencia del Tratado de Maastricht, la del artículo 135, para garantizar la estabilidad presupuestaria. Bien, o sea, dos cosas. Perpetuar sin cambios, o los menos posibles. La pregunta que yo me hago es, pero este país, como tantos otros, que está harto de sentir, según pasa el tiempo, una Constitución tras otra, porque desde 1808 hemos tenido aquí como mínimo 5 o 6 constituciones, integrando también las llamadas constituciones del franquismo, que no eran moco de pavo, exigían tanto como la actual. Y la otra que era perpetuar, ¿cómo era? Y basada en el consenso. Pero no hemos quedado para los que aceptan que no había otra solución, como la que decía Susurian.
que la ruptura o el consenso, ¿no? Dijeron, mejor el consenso. La ruptura no se sabe dónde nos pueden llevar, que si los militares, que si los curas, que si esto y lo otro. Bueno, eran dos opciones, tan legítimas la una como la otra. Pero resulta que en ese afán de tener amarrado todo el tinglao, no han conseguido más que consensuar a la baza. Es decir, no han conseguido nada, ni siquiera, porque no es baladí el que se haya producido un desgarro democrático en este país con la asonada de 1936. Es muy grave. ¿Y qué ha pasado para que esa legitimidad que fue abortada no se haya recuperado? Ah, no, parece ser que los accidentalistas consideraban que monarquía o república, como decía aquel señor que ahora está metiendo las narices donde no debe, gato negro, gato pardo, lo importante es que cace ratones. Bueno, eso es un accidentalismo que yo no acepto. En primer lugar, porque considero que el gato no tiene por qué matar ratones. Porque a lo mejor cualquier día hay una mutación y son los ratones los que se comen el gato. Y ahí sí que no hay consenso. Bueno, los que no tuvimos voz ni voto en esa Constitución, que la pobre está hecha jirones, nos preguntamos cuándo es nuestra hora. ¿Por qué somos unos ciudadanos de poca entidad? Porque así como hablaba del accidentalismo, poco importa, monarquía, república, lo importante es seguir avanzando. ¿Pero avanzando hacia dónde? Yo quiero saber hacia dónde voy avanzando. Yo no quiero un rey corrupto, por ejemplo, ni un presidente republicano corrupto. Pero aquí parece ser que no importa, porque el señor corrupto sigue andando por ahí más tranquilo que otra cosa. Le dijeron, no es conveniente que venga usted por aquí. Y a eso le llaman una gira, será una gira apostólica. Pero a este señor le tenemos que rendir todavía pleitesía, le tenemos que seguir oficialmente llamando rey emérito. Pero ¿qué clase de sociedad es la que permite una obscenidad de esa categoría? Pues eso es lo que hay. No es baladí monarquía y república. La república es la representante del pueblo. La monarquía no lo es. Dirán, no lo era, pero ahora sí, porque no tiene ninguna capacidad. Pues hombre, si no tiene nada que hacer, mejor a la calle. Porque entonces ¿a qué está aquí? A llenarse el bolsillo nada más. Si no vale para nada, habrá que prescindir de ella. La mítica de la transición hoy no se sostiene. Ejemplo para el mundo. Decía Fernando no hace mucho, en este momento de la charla, que había sido una conquista social, la transición. Pero si no intervinimos para nada, no intervinimos para nada. O al menos muchos de los ciudadanos de este país no intervinieron para nada. Todo se hizo desde el aparato franquista, todo. Dejando de hacer, en cambio, lo que otros países, ya que estamos en términos de comparanzas, otros países hicieron. Aquí el ejército no se tocó, la judicatura no se tocó, el clero no se tocó. Hasta llega la hipócrita manera de regular algo que no les tocaba, y fue que en el año 79, aún no vigente la Constitución, nos introduce un acuerdo con la Santa Sede, en donde se explicita cuáles son los derechos de los miembros de la Santa Iglesia Católica, la SICAR, en cuanto a enseñanza y otra serie de cosas. Y ahí estamos con él todavía. Nadie hasta el momento ha dicho, ese acuerdo habrá que cuando menos revisar.
Nadie. Y llevamos 40 y tantos años con ese engrudo que nos han metido para plasmar esa buena relación con la Iglesia Católica, cuando está por la labor siempre de torpedear cualquier acción de gobierno, por mínima que sea, que si el aborto, que si la unión de homosexuales, en fin, siempre se oponen a cualquier acción de progreso de algunos gobiernos, ¿no? Porque hay cuestiones como son las del poder económico, ya no digamos el poder de la Iglesia, que está intocable, tan intocable que incluso se le regalan bienes y se les permite que se hagan cargo como propietarios de una serie de inmuebles que no les pertenecen y encima no pagan impuestos. Eso es lo que dice el acuerdo de la Santa Sede, con la Santa Sede. Pues no se ha cambiado. Bueno, y además, alguien lo dijo en la mesa, esa transición ni siquiera fue tranquila. Estuvo rodeada de violencia para poder imponerla. Según la autora Sophie Bailey, 178 personas murieron, mejor dicho, las asesinaron como consecuencia de esa violencia policial. Y esas víctimas, como tantas otras del pasado, fueron silenciadas para preservar la imagen del éxito inmaculado de un pacto en las alturas entre caballeros providenciales y clarividentes. En sus manos quedó hecho todo el tránsito. Oficialmente no se ha condenado el franquismo, digo oficialmente, alguna voz dispersa, pero oficialmente no hay una condena del franquismo, que es el colmo. Ni se ha pedido perdón a las víctimas. A otras víctimas, por supuesto que sí, pero yo me estoy refiriendo a las del franquismo. Los crímenes de guerra ni se han juzgado ni se juzgarán, porque no hay voluntad política para hacerlo. Y prueba de ello es la decapitación del juez Garzón por haber intentado introducir un elemento discordante de acuerdo con esto. El Poder Judicial es el mismo. Fíjense que además, para mayor diferencia de posturas, ¿qué pasó con el Tribunal de Orden Público? Se convirtió en Audiencia Nacional, mudaron el collar del perro, siguió el mismo perro, con los mismos magistrados, ni uno quedó apartado de la carrera. Hombre, yo no quiero llegar a la comparativa con relación, como decía el doctor Grandío, a la comparativa de Portugal. A Portugal, la policía fue examinada y expulsada aquella parte del cuerpo que había tenido concomitancias con el salazarismo. Los magistrados, 3/4 de lo propio, hasta tal punto que tuvieron un problema. ¿Qué es lo que los acomodados o acomodaticios quieren vendernos? Hombre, no. Digo, por ejemplo, en el caso de la enseñanza, es que si quitamos la concertada, no tenemos dónde llevar a los niños. Claro, llegaron ustedes al punto de que ya no hay dónde meterlos si no es en la privada. Pues con el estamento judicial, en Portugal no anduvieron con esos mimos. Usted es incapaz para una democracia, fuera. Y tuvieron el problema de decir, pues no tenemos jueces. ¿Saben ustedes lo que hicieron? Muy sencillo, de tal sencillez que se le ocurre hasta un grillo. A ver, ¿cuántos abogados hay en este país? Los abogados así, sobran. Sobran la mitad, la 10ª parte, como mínimo debería quedar solita. Pero bueno,
Pero ahí estaban y tenían una cierta experiencia de lo que es la justicia y cómo ejercerla. Entonces, venga, pasen ustedes, los que tengan más de 10 años de práctica forense, que pasen un pequeño examen y a ejercer de jueces. Y resolvieron el problema. No digo en 24 horas, pero muy poco. Aquí los problemas siempre se dilatan. Se dilatan por cuestiones eso. Ah, no, es que pasa eso, va a ocurrir aquello. Luego, claro, a lo mejor yo, con lo que estoy diciendo, soy un catastrofista o soy un negacionista de la realidad de este país que ha salido de una fase de dictadura a una enorme y democrática dulce patria. Decía en una revista Xavier Díez, la tan alabada transición española a la democracia se basó en el silencio sobre el pasado reciente y el silenciamiento y marginación de la España republicana y exiliada. Ustedes saben, la pregunta que nos hacía el doctor Grandío sobre qué estado de ánimo teníamos cuando se inició ese periodo llamado transición en España. Pues yo le respondería así. Lo más importante para los que vivimos aquellos, sobre todo los que tenemos ya la edad de haber juzgado aquello con la presencia. Yo nací en plena república. No se echen las manos a la cabeza que estoy vivo todavía. En plena república. Y a los 4 años ya se produce el golpe de este Estado. Por tanto, yo me comí así, además sin guarnición, toda la dictadura. ¿Y ustedes creen que llegado el momento, con mi padre en el exilio, rota una familia, como tantos otros, miles de ciudadanos esparcidos por el mundo, ansiaban ese día en el cual, muerto Franco, se liberase la tierra que habían tenido que abandonar? Pues no lo hicieron. Todos los republicanos, pero si hasta siguen todavía en las cunetas los muertos del franquismo. Y no, todas son palabras. Ah, no, sí. A ver, en los presupuestos me gustaría saber de este año, qué cantidad va a asignar para recuperar a estos desgraciados que todavía están en las cunetas. Me lo imagino. Todo lo que digo no es una simple crítica llevada por el rencor. Yo no tengo rencor de nada. Lo único que tengo rencor es de mí mismo, de haber tenido que padecer tanto sin haber siquiera soltado una lágrima. ¿Por qué? Porque me tocó vivirla. Y ahí no hay ninguna alternativa, ninguna opción diferente. Pero yo creo que debo o no debo resignarme a dejar de decir lo que opino sobre una situación que para mí me parece un fraude desde el inicio hasta el fin. Nos han vendido la moto de que estamos en una democracia plena, y no es verdad. Y prueba de ello es que todavía desde instancias internacionales nos están diciendo que no es el camino, que estamos metiendo la pata en esto o en aquello o en lo otro. Ya no solamente que lo que sintamos nosotros desde dentro, es que desde fuera lo ven así. Y tratan, claro, a través del silencio, porque se sigue imponiendo la ley del silencio, que lo digan los historiadores, que todavía no pueden ir a los archivos porque son secretos según la ley franquista del año 58, de 1958. Hay cosas ocultas que no se quieren desvelar, como por ejemplo el golpe de Estado juancarlista del 23F. Señor Grandío, ¿usted ha tenido la oportunidad de ir a ver eso? Poco. O sea que está todo bajo llave. Pues decía Tácito, son necios quienes creen que con su poder del momento pueden incluso extinguir el recuerdo de la posteridad.
no consiguen otra cosa que su propio descrédito y deshonor. Nada más. Gracias, Carlos. Bueno, como bien decía Carlos al principio, tú estabas muy aburrido antes de empezar a hablar. Bien, tengo aquí un par de preguntas del público, pero yo también tenía algunas, pero bueno, vamos a empezar a comentarlas del público, si queréis. Hay alguna que no sé si es mucho para vosotros, pero bueno, si no, responderé yo. Y a ver, aquí comenta, la literatura como espejo de la realidad vivida entre los pueblos. Me gustaría saber si el papel de los intelectuales en la transición democrática a nivel local. Y sobre todo, dice, si hay alguna obra literaria que abordara el tema de la transición política en Galicia. A ver, yo, simplemente por introducir, por si tenéis algo más. Lo del papel de los intelectuales es mejor que quizás que lo abordéis vosotros, si queréis dar una opinión. Pero respecto a lo de las obras, yo creo que las obras también hace falta, las obras literarias hace falta cierto pozo para llevar adelante obras literarias en ese sentido. Yo creo que está empezando ahora. Es decir, obras sobre la transición, sobre la etapa de la transición en Galicia, realmente hay pocas. Las que hay, que yo recuerde, están muy vinculadas sobre todo al ámbito nacionalista, desde la perspectiva un poco, bueno, de debate interno sobre qué pasa dentro del nacionalismo, ¿no? Pero obras literarias sobre la transición, yo veo más memorias, veo mucha memoria, veo mucho recuerdo personal, lo cual también ha pasado en toda la literatura que se ha hecho sobre la transición, en la inmensa mayoría de los casos, hasta el siglo XXI, y ahora sí se está empezando a hacer quizás literatura sobre la transición. Yo creo que es una cuestión también generacional hasta cierto punto, que no sé si tenéis alguna opinión sobre esto, sobre el tema de los intelectuales. Nada. Hombre, yo lo que diría, porque se ha dicho de la literatura que solamente es posible en manos de quien tiene medios económicos para poder publicar. Sí, se ha dicho que en la literatura, como ocurre en la política, perdón, en la historia, que a fin de cuentas es también un relato, uno más imaginario que el otro, pero en política se dijo, digo en política, en la historia se dijo que la historia la fabricaban o la hacían los vencedores, pero también se dijo que la historia la hacían quienes tenían medios económicos suficientes para perder el tiempo investigando. Pues, a lo mejor las dos partes tienen razón. Entonces, en literatura, ¿te refieres al ámbito de la transición? Claro, sí. Bien. El dinero todavía está presente. Ya lo dijo Fernando, que no se acabó el día 20 de noviembre del 75. Mucha gente no tenía arrestos suficientes. Me integro en el grupo, no me abstengo. Pero no había esa libertad de creatividad que se le exige a un hombre de letras. Lógicamente, no vamos a ver mucho en ese tránsito. Hombre, es verdad que poco a poco, y conforme se fueron desmitificando una serie de cuestiones que estaban, ya digo, bajo las 7 llaves, bueno, pues empezó la gente ya a expresar un poco más según su libertad le permitía. Pero de todas maneras, la literatura fue también un arma importante porque de una manera u otra se seguía el ritmo que durante el franquismo se conseguía mantener, que era, yo lo digo de una manera tal que puede ser así o puede ser así. Y entonces estoy a cubierto de cualquier acechanza por parte del régimen. Y felizmente sí, se ha ido abriendo, y yo creo que la literatura hoy está, en el contexto político me refiero, no en otro, pero en el ensayo hay bastante libertad y bastante audacia como para no, pero de todas maneras quien publica es la editorial. Y si la editorial está en manos de quienes están, pues volvemos a lo mismo.
esto no es prudente, esto no es aconsejable, no es la ocasión, el momento no es propicio, y te apartan del mundo editorial. Yo recomiendo dos fundaciones que desde hace un tiempo están abriendo un camino. La Fundación 10 de Marzo y la Fundación Luis Tilbe. Una es de comisiones y otra es del OGT. Uno es aquí el presidente, otro el expresidente de la Tilbe. Jugamos a eso, a tratar de abrir los archivos personales de cada uno de nosotros, que han ido canalizados a esas dos fundaciones, en función de nuestra adscripción ideológica, evidentemente, y quedan ahí para los historiadores. En campo del nacionalismo sí que ha publicado muchos, pero tratando de escorar la historia a lo que son sus posiciones y solamente en la esfera en donde el nacionalismo ha tenido. Sí, pero esas dos fundaciones, la de Marzo y la de Luis Tilbe, han abierto dentro de sus posibilidades, claro, que son muy modestas, claro. Pero hay artículos, hay trabajos, números que son buenos. Sí. A ver, yo cuando me refería a literatura inicialmente me refería a literatura ficción, ¿no? O casi ficción, ¿no? Para entender, no de la ficción. Porque del ámbito memorialístico es verdad que lo hay, ¿no? Lo que pasa es que yo creo que hay un impulso, sobre todo estos últimos años, si hablamos del ámbito más académico, historiográfico, hay un impulso de estos últimos años, yo diría desde los hace 6, 7, 8, 9 años, en recuperar todo ese cuestión. Pero aquí tropezamos con un eterno problema. Yo doy clases de máster, doy sobre transición. Y el eterno problema son los archivos. ¿Sí? Los archivos. El eterno problema son los archivos. Es decir, la localización de documentación, primero, el acceso a la documentación es muy complicado. Es un problema generalizado en la inmensa mayoría de los archivos. Y en segundo lugar, la cuestión de los 50 años. La cuestión de los 50 años, ahora mismo, nos llega a 50, o no me acuerdo ahora la fecha, pero nos llega que ningún, ahora mismo, como acabo de estar en un archivo general hace 2 semanas, y nos llega que todo archivo que vaya más allá del 78 tiene que ser pasado con filtro, ¿no? Todo archivo. Algunos no. Y es verdad que se han dado tímidos pasos. Que los nuestros no. No, claro, los nuestros no, porque son, claro, yo digo los públicos, ¿no? A ver, es un caso sangrante, por ejemplo, el archivo general de la Administración de Alcalá de Henares, ¿no? Que es el archivo central de la Administración de todo el Estado. Es decir, ahí hay de todo, economía, educación, de todo tipo de cuestiones, y para poder acceder es fácil, pero para poder sacar documentación, pues a lo mejor te tienes que tardar, más allá de 50 folios, te tienes que sacar entre 7 y 10 años, mínimo. Claro, eso, para tesis que se realizan en 3 años, vamos, esto lo sabemos todos los de nuestro ámbito, ¿no? Pero también sabemos... Pero también en tu facultad, perdona, la historiografía social y política durante un tiempo no fue objeto de investigación. Para nada. Para nada. Estoy diciendo, exacto, claro. Hace muy poquito tiempo. 2 o 3, 4 años. Hasta ese momento, pero todo el mundo hacía otra cosa. Totalmente. Y lo que comentaba al principio, o lo comenté en otro lado, parece, no solo eso, sino los años 60 están totalmente inexplorados en el ámbito de la historiografía española, en su ámbito más general. La transición aún tenemos cuestiones, pero para buscar buenos especialistas académicos en los años 60 es muy complicado. Posiblemente en el ámbito de historia económica no, pero en el ámbito de lo que es la historia político-social es muy complicado. Y es una fase que es, para el tema que estamos hablando de aquí, es absolutamente fundamental. No se puede entender la transición sin saber quiénes estaban y qué querían en los años 60. Y cómo se da ese tránsito, dónde se encaminan, ¿no? Hacia dónde van, ¿no? Yo creo que es una cuestión fundamental. Y ya digo, es muy reciente. El ámbito gallego es bastante reciente. Se están produciendo obras intentando retomar todo esto, años 60, años 70, pero bueno, el gran problema son los archivos, donde existen, para poder realizar obras consolidadas y el tiempo. Y aparte, los historiadores, perdona la expresión, no somos fábricas de churros. Quiero decir, el trabajo de historiador requiere una sosegada, ver las cosas con cierta prudencia e interpretar con un espíritu de conjunto, ¿no? No con la primera documentación que te llegue.
Bien, la segunda pregunta para todos también es cómo vivieron, claro que lo vivieron, la salida de Franco del Valle de los Caídos. ¿Significa algo? ¿No significa nada? ¿Ya ha pasado? Para mí es otra maniobra teatral de decir, no vamos a criticar al franquismo, fue un régimen más o menos autoritario, pero no lo vamos a hacer. En cambio, lo sacamos de aquí, lo ponemos en otro sitio y ¡qué maravilla! Estamos defenestrando al franquismo. No, lo están cambiando de sitio, nada más. Eso es un gesto para la galería. Pero que no me vengan con esas historias, por ejemplo, la ley es la ley. Y de la ley a la ley, pasando por la ley. Esos son exquisiteces de quienes no tienen la dignidad de afrontar los hechos dando la cara. Mire usted, yo soy de esta suerte y defiendo esto. No, se disimula. Por ejemplo, la ley. Como la ley dice, el problema está en que a lo mejor lo que dice nos lleva a un lodazal. Nos vamos a embarrar por consecuencia de la ley. Ah, pero lo dice la ley. No, pues mire usted, ¿será que la ley está mal? Habrá que cambiarla. Es que se necesitan 2/3. Pues mire usted, volvemos otra vez a lo inicial. Un periodo constituyente de verdad y a elaborar una constitución que no venga sojuzgada por un tránsito que ha sido de lo más franquista posible, atado y bien atado. Lo más parecido que podemos ver ahora, y es un inciso, es la Constitución chilena reciente, el proceso de Constitución. Bueno, vamos a ver cómo acaba. Bueno, claro, no, ya. Pero vamos a ver, si es que no íbamos a estar peor. Que sí. A ver, a mí me parece muy bien que hagan a Franco do Valle dos Caídos. Y eso habrá que transformarlo nunha especie de memoria histórica do que queiramos. Que nos parece pouco, vale? Se acaba de incorporar o Pacto de Vigas tamén ao patrimonio do Estado. Creo que eso é unha cousa moi positiva, que pase da familia Franco ao patrimonio do Estado, é ben positivo. Pero está... Eu non dixen, que non teña autoridade. Se está elaborando no Parlamento Español unha lei da memoria histórica que eu creo que é moi importante. Creo. De acordo? Sacar a lei. Non, se está elaborando. Están agora o proceso de aprobación. Elaborando. E eu creo que vai ser moi importante. Creo que vai ser unha lei de verdade. Y estoy convencido de que esa ley, estoy convencido, igual me equivoco, si me equivoco, rectifico el punto, que vaya a resolver el problema de las fosas y todos esos problemas de recuperación de verdad de la memoria histórica. E oscuras, sabes que siguen ali, non? Que? Oscuras, que siguen ali. Pero vamos a ver. Espera, a ver, os sindicalistas somos un pouco prácticos, non? E eu non me canso de repetir. A ver, democracia plena, claro que non existe aquí, pero ni aquí ni en outro lado. Pero que non o digan o contrario. No, pero si xa sei que dixeche eso, pero digo que non hai democracia plena en ningún país que coñezo. E eu como sindicalista te digo, como vai haber aquí democracia plena e hai políticos que dicen que si hai, cando se está violando o dereito ao traballo con a precariedade, sobre todo da xuventude, das mulleres, etc. Se está violando. Hai unha lei que permite eso, pero isto viola o dereito ao traballo, que dice que os contratos temporais teñen que obedecer unha causalidade, cousa que non ocorre na legislación española. Por lo tanto, a mí ninguén me ten que contar iso. En segundo lugar, vamos a ver, en Portugal hubo unha ruptura democrática. Un exército se levantou, deu un golpe, punto. E todos depuran a policía, depuran os juíces e depuran a quen teña que depurar.
En España non houve ruptura democrática. E non houve, a pesar de que os sindicatos e a oposición fixemos todo o posible para que houbera. De acordo? É dicir, temos que pensar, a folga nacional política da que falaba o Partido Comunista, claro, se se houbera feito, houbera habido unha ruptura democrática. Porque iso significaría que a inmensa maior parte da población quería a ruptura democrática. Pero esa situación non se deu. O sea, esa é o que nosotros pensábamos e que establecermos a república. Os que estamos aquí somos republicanos. E se depurasen os aparellos do Estado do franquismo. Claro, pero iso non foi posible. E eu por iso insisto que se derrotou a dictadura e se estableceu un régimen democrático. E hai con unha Constitución que ten seus defectos, pero que é das máis avanzadas de Europa, según din os estudiosos das Constitucións. De acordo? Eso, si nos comparamos con Polonia, Austria, non estou falando de Polonia nin de vamos a ver, en que país cabe que en este momento haya dos individuos que dicen, hai dos individuos que presentan como posibles miembros del Tribunal Constitucional, que cuando menos en un caso, que serán los dos, pero por lo menos en uno, se ha comprobado que son corruptos, es un corrupto. Y dicen, pero lo voy a votar con el dedo en la nariz. ¿Pero de qué estamos hablando? Ah, es que la obligación de mi partido es que lo voten. Y yo cumplo la disciplina del partido. Si eso no se llama mandato imperativo prohibido por la Constitución, entonces yo no sé de la lengua mucho, muy poco. Que seguir falando. Senón, é que terminar, pero ahora, non metamos todos os temas, porque senón, claro, que se empezamos a falar do que pasa coa xustiza, pois deixamos de falar do que hai que falar, que é a transición e as consecuencias da transición. Me explico. E eu procurei falar disso, non sei se... A Constitución non ten un tránsito, te recordo. A Constitución, te volvo a repetir, según din os que saben disso, é unha Constitución das máis progresistas de Europa. No papel. Non? Bueno, vale. Deixa acabar, a ver. Claro. Deixa acabar. No papel non. É a Constitución que hai. Queremos que facela cumplir. E logo, aonde vou eu, é que se derrotou a ditadura, se estableceu a democracia. Ora, que pasou en estes 45 anos? Nada. Non. Pasaron cousas, pasaron cousas. A ver, como non pasou nada? Como vamos comparar a sociedade franquista a sociedade actual? A ver, tampouco cheguemos a ese tipo de extremos, porque non ten ninguna virtualidade, nin é verdade, e ademais ninguén nos pode creer. Eu creo que evidentemente é responsabilidade dos gobernos democráticos que houve destes 45 anos que deixaron de facer cousas que deberían haber feitas e xa está. E os que queremos que se fagan, queremos que pelear con todas as ansias, con todas as nosas forzas, para que esas cousas se paguen. Perdón, Susana, a cuestión, volvendo a retomar o tema, eu creo que a cuestión comparativa creo que é moi útil. É dicir, o que comentabas. É dicir, é verdade, non existe unha democracia plena en Europa, nin no mundo, non existe, cada cal ten as súas cousas. Nin existe un vademecum para comenzar a facer unha transición, un proceso de transición. Iso non se fai, vai se facendo polo camiño, lóxicamente, dependendo das forzas, etc. Agora ben, se hai algo, retomando o tema que comentou Fernando polo medio, o tema da Europa, que é absolutamente decisivo, tanto o Estado español entra en Europa, evidentemente xa non hai marcha atrás, eso é un salto cualitativo, quizás posiblemente moito máis alá do 27, ou coa resolución do 27, mellor dito.
porque eso que nos salva de moitas cuestións internas. Pero que hai un hándicap, isto teño falado con colegas de outros países, que a construcción de Europa faise baixo sustentos ideolóxicos de democracia, democracia de bienestar, etc. Pero faise baixo unha cultura propia dos seus anos, evidentemente, moi cuidada de cultura antifascista. Isto é algo que en España non temos tan asimilado. Isto teño falado incluso con colegas de Portugal, por exemplo. Eles me dicen que, home, non houve, evidentemente, durante a época de Salazar, pero sí que houve, debido a esa ruptura democrática, debido a esa depuración interna do Estado tan grande que houve durante eses meses, evidentemente, eso generou que, posiblemente, a cultura democrática en Portugal, en moitos casos, non en todos, evidentemente, pero en moitos casos, eu, personalmente, e moita xente, considera que ten maior calidade democrática que temos hoxe en día, non? Nesta España. Isto é o que é de confundir, non? Creo que o hándicap da cultura antifascista como elemento sustentador do propio sistema político é algo que nos falta. Ata o punto de que incluso, que comentaba Carlos, de razón, non hai unha condena explícita do franquismo máis que a do ano 2002 da FLAR, do Parlamento, de todo o Parlamento, non? A do ano 2002 da FLAR, que ademais foi feita cando comenzaba aquilo das, os acordadas perfectamente, das forzas. A partir do 2001, cando comeza todo iso, como reacción, faise esa declaración feble, non? Bueno, pues esa declaración feble foi do 2002, parece, vale? Quero decir, hasta o punto, e volvo ao antifascismo, non? De que mesmo temos dificultades para catalogar o réxime que durou 40 anos neste país. E xa non estou falando de ámbitos académicos, de discusións historiográficas, que se un se chama totalitario, que se outro se chama dictadura, que se outro se chama fascismo, que se... A ver, creo que, non sei, debería levarnos a reflexión. Posiblemente ese é un hándicap que temos, que non podemos evidentemente subsanar, porque non medramos a partir do 45, sino que comenzamos a medrar a democracia a partir dos anos 70, e neses anos había outras cousas. Había violencia revolucionaria, había a creación das Brigadas Rosas, había Bader-Meinhof, había ETA, e había outras cousas nos 60, non? Falamos dos 68, non? Non sei, como motivo de debate se pode... Pero, a ver, volvo a insistir, hasta os anos 70, a xemonía das ideas políticas eran a xemonía das guerras. O que ocurre que a partir dos 80, a xemonía das ideas do mundo son as ideas neoliberais. E iso é unha condición que desfavorece moitas cousas. As cousas teñen cambiado de forma profunda os 30 anos. As universidades, os medios de comunicación. Eu non conozco ningún medio de comunicación, salvo algún mellor digital, cando falan das pensións, dicen todos coinciden en que o sistema de pensións en España é injusto. E non dan ninguna alternativa para que deixe de ser injusto. E que, bueno, a sanidade, se é privada, pois tampouco pasa nada, etc. É dicir, e iso é fruto de que a xemonía neoliberal está implantando cousas tremendamente negativas na ciudadanía. É dicir, da solidaridade que había entre as xentes no franquismo, había un aspecto solidario, se axudaban as familias ao que tiña máis necesidade, entre os traballadores, insisto, e ahora está no que se pode repetir en sitios, que renuncias a un moi bon convenio colectivo porque non aceptan a remisión dos despedidos. Todos os aspectos, claro, hoxe non existen. É dicir, hoxe o que prima coas políticas neoliberais é o individualismo, a programación de televisión que é horrorosa, que crea monstruos, non crea personas cívicas, responsables, etc. Claro, esa é a situación actual. E iso nos afecta a España, a Alemania,
A toda Europa nos está afectando e a todo o mundo, desgraciadamente. E además eu creo que os neoliberais, vamos, de demócratas, teñen o susto. Teñen o susto, vamos. Desde os de Chicago, Milton Friedman e a pandilla, que foron os que foron a Chile, a dictadura de Pinochet, a aplicar a decirle como tiña que aplicar as políticas, que son as políticas que se queren aplicar aquí. A ver, na Unión Europea, desgraciadamente, na crisis do 2008, cal foi a saída da crisis? A saída da crisis lamentable, que apaguen as vítimas de sempre, os traballadores, a xente humilde, e que se salven os ricos. Claro, afortunadamente, a Unión Europea deu un cambio nesta crise da pandemia e tal, e está adoptando unhas políticas moito máis reactivas, positivas, e a crisis, esta cosa que se vive en España, non ten nada que ver con a crisis do 2008. É que non ten nada, afortunadamente. E esperemos que a Unión Europea se deixe de tanto neoliberalismo e empece, e eu digo o Banco Central, etc., e empecen a facer este tipo de políticas de cara a ciudadanía para que as sociedades melloren. Porque se non melloran, a Unión Europea estaba bastante en decadencia, por lo menos nos ambientes onde eu me movo. E eu tamén, vamos, con as políticas que facía a Unión Europea, un total desacordo. Agora, pois parece que se abre unha porta para outras cousas, non? Pero insisto, estamos falando de cousas moi complicadas que non se poden explicar aquí en 5 minutos. É dicir, que o neoliberalismo cope toda a ideoloxía e a política das cousas da vida e das cousas de longa vida, eso é moi grave e está afectando a todo o mundo. E somos solidarios, cada un sálvese quen pueda, a cultura que se introduce e todo demais, claro. Pero eso, insisten, levaría un tempo falar de eso. Pero yo creo que chegamos ao xeto destas jornadas, non? É dicir, claro, porque para min, por eso aceptei vir aquí, o xeto desta jornada é fomentar e reforzar a cultura democrática. Da cultura democrática. E a consecuencia do proceso de transición en España é que ainda hai moitas cicatrices. Aún está sin cicatrizar moito do tejido social. Por qué? Porque, fixádemos, hai pouco tempo, de un goberno, sabemos como queramos chamar, intentou poñer en marcha unha asignatura que era Educación para a Ciudadanía, que, ni outras cosas, é explicar a Constitución e a cultura democrática. E unha parte do país, de España, da sociedade, estaba en contra. E sigue en contra. O que se trata con esa asignatura, xunto con outra que era ética, ni máis ni menos que ética, que é un dos grandes desafíos da sociedade actual, e tamén unha parte da sociedade está en contra. Entón, claro, Carlos, es que isto, o fomentamos a cultura democrática, ou senón hai moitísima dificultade de poder seguir avanzando e profundizando en isto de la democracia, de un camiño cara á democracia. E claro, que decías, Emilio, claro, que Europa nace como unha cultura antifascista. Claro, por eso el xermen da Unión Europea es la CECA, la Confederación del Acero y del Carbón. Acero y carbón, los elementos básicos para hacer los cañones. Lo que se trataba de evitar era que, de nuevo, Francia y Alemania entraran en guerras idiotas y que territorios como la Alsacia y la Lorena no pasaran de un año que eran alemanes a otro año que eran franceses. Esta es la razón fundamental del nacimiento europeo. Y ahora, pues claro, tenemos dificultades.
Y eso suelen decir, claro, no, eso no se apreció, evidentemente, los llamados años, los 30 gloriosos, después de la Segunda Guerra Mundial, pero sí a partir de los 70, cuando triunfa el chamado Consenso de Washington, que non é máis ni menos que quitarlle ao Estado prerrogativas. E aí aparece pues, un grupo de partidos políticos y de personas que quizá lo que tratan es que el Estado teña un peso. Pero tamén exiximos ao Estado que teña capacidade regulatoria e que la cumpla. Porque, a meu xuízo, en España o gran problema son de los organismos reguladores, os que non están actuando, de la Comisión Nacional de Mercado de Valores, de la competencia, de la regulación, de las telecomunicaciones, de energía, etc. Es ahí donde falla. Pero para que eso funcione, tiene que haber máis cultura democrática. E eso, como se consigue isto? Pois, tendo alguna que outra asignatura, ten moitísimos actos deste tipo, moitísimos actos deste tipo, e un consello, hombre, que as constitucións non teñan tantos artigos. Para hacer constitucións máis pequenas, que non teñan tantos artigos. Son moitos os que ten a Constitución española. Se temos a que saber inteira, por lo menos que o libro sea agradable. Es decir, que non sea como la Biblia, que non... que tardas moito tempo lerla, por lo menos que se tarde pouco e que esté concreta. Carlos. Bueno, yo insistí en que el primer producto, formalmente se le puede llamar primero, de la transición, es la elaboración de una constitución. O sea, que tiene importancia, la máxima. Entonces, lo que no se me puede decir es que la que han realizado los llamados constituyentes, que no lo fueron como tales, lo primero que tiene que decir es que coger, y lo que tiene, eso tan alabado a lo que siempre se refería, lo que tiene de plausible en el extranjero, resulta que es la progresía de la tal. Pero vamos a ver, Suso, ¿te la has leído de verdad? Ya lo sé, te la has leído. Es una pregunta retórica, pero la realidad es que tú sabes que hay dos maneras, según el capítulo segundo de la Constitución, que dice derechos y libertades. Pero con dos secciones. La sección primera habla de los llamados derechos fundamentales. Lo otro te responde, no, lo otro son declaraciones de principio. Y eso es una progresía. O sea, el derecho al trabajo, el derecho a la vivienda, todo eso que está en la Constitución, el derecho a que la fiscalidad sea progresiva, todo eso que está en la Constitución no se cumple. Si no se cumple es como si no estuviera. Y me da igual que se la califique de una manera u otra. No, es que unos son derechos fundamentales y los otros son declaraciones de principio. Pues vaya. Pues sí, mismas declaraciones. También que estás de acuerdo entonces en que estén los diputados amordazados por algo que la Constitución también prohíbe, como es el mandato imperativo. ¿Está prohibido por la Constitución? Pero allí el que vaya al Congreso sabe que todo el mundo, como las gallinas, ponen el dedo arriba uno que lo señala y votan lo que les dice aquel señor. Esto pues están incumpliendo el mandato imperativo. Nadie obliga, es voluntario. Nadie lo obliga, pero si te sales del tiesto, una multa que te calza o no. Bueno, puedes tener tu propio criterio, ¿verdad? Pero estás diciéndolo de verdad. ¿Tú crees que nos está cumpliendo perfecto? Yo lo digo de verdad. Igual que también te digo de verdad. Cada uno, sí, Carlos. Cada uno vota lo que quiere. Uno puede tener más miedo que otro en pagar una multa, que le sancionen o que no repita. Pero cada uno vota lo que quiere. Tiene la opción de votar lo que quiere. Formalmente, que haya un señor que dirija el cotarro, como tampoco se puede leer. Tampoco se puede leer. Para eso es un parlamento. El parlamento puede llevar notas, pero está prohibido leer. Todos leen. La primera pregunta y la respuesta. Sí, bueno, pero está prohibido por el reglamento de las Cortes. O sea,
Como que? Vale, Para gente es que... Sí, bueno, a ver, volvendo ao tema, intentando retomar un poquito a cuestión outra vez, máis al lado. La Constitución americana tiene 7 artículos y 27 índices. Sí, o que pasa que, perdón, Suso, perdón. Un segundo. A ver, O da Constitución. A Constitución é a lei de leis, dicen, non? Que a Constitución nos dicen que é a lei de leis. ¿Sí? Entón, desde o artículo 1 hasta o artículo, non me acordo cal é o 300. Exacto. Pero, que dicir, que valen todos os artigos, vale o dereito a vivenda, o dereito ao traballo, o dereito a todo. Todos. Eso non vale, iso eu escoito moito ao amigo Blanco, na Voz de Galicia, e eu escoitaba cando estaba na televisión da Voz de Galicia. E é dereito catedrático ao dereito constitucional. E de verdad que non sei como pode decir ese tipo de cousas, porque a Constitución non se trocea. Vale o artículo 2, que fala da unidade de España, e os demais non valen. Non, valen todo. E vale o dereito a vivenda, vale todo. O problema é como se hace. Mira, é como nosotros moitas veces firmamos convenios colectivos, sobre todo nos sectores provinciais ou a nivel de Estado. E que firmas un convenio colectivo, pero logo despois haberá moitos empresarios que non o cumplen e terás que actuar para que o cumplan. Me explico? E nosotros, o mellor, os ciudadanos, porque andamos moi despistados, por lo que sea, pois non nos fijamos en ese tipo de detalles. Digo, pola sociedade que cambiou, eu creo que para mal, digo, no sentido das... que foi moito tempo, claro. Que foi moita situación, foi máis tempo incluso que durou a ditadura. Claro. Quero decir, que isto tamén tedes que ter en conta. Quero decir, cada quen pode gustarlle máis ou menos como se levou o proceso, pero bueno, o que sí é certo é que, a ver, a perspectiva conxugado, desde unha perspectiva interpretada a nivel da historia política española, de todo o que levou o século XX, bueno, a ver, non é, vamos, pero non é para estar desagradecido disso. Outra cousa que se mellorable, como todas. Outra cousa que non hai un vademeco para levar adelante o proceso de transición. Moito máis preocupante me parece a democrática do país, que incidimos na historia de que fai falta máis pedagogía, de que fai falta tal. E como se fai iso? Pois non o sei, non o sei. Porque si, eu, modestamente, creo que a parte da pedagogía democrática, cando máis se fixo, sen dúbida ninguna, 78 ata o ano 86 ou 87. Despois é outra historia. Parece que aquilo está conseguido, a transición hai que celebrala, etc. E a democracia xa somos europeos. Bueno, está por ver que isto que estamos analizando de unha perspectiva absolutamente española, absolutamente de Estado, tamén é verdade que está acontecendo en un fenómeno global. Está acontecendo en todo o mundo. Independentemente de que foran fascistas, tiveran régimes fascistas ou non previamente, como por exemplo o caso dos Estados Unidos. Quero dicir, bueno, eu tamén teria cousas que comentar. A cuestión do tema dos articulados da Constitución, pois, bueno, sí, é verdade que se poda ler millor, é verdade, pero é verdade que a menos artigos poden aparecer máis derivacións a través de leis secundarias. Cada cosa tenga, bueno, como todo, nada perfecto. E creo que o que asumimos dentro desta mesa precisamente é para eso, creo que estades aquí, estiveches aquí, era precisamente para asumir que nada é perfecto, que todo con diálogo e con debate se pode levar adiante. Non sei se hai alguna pregunta máis. Unha pregunta máis, senón simplemente pechar o acto, que é verdade que xa levamos unha turma dela. Aí a verdade é que pensaba que iba a facer falta descanso, pero, bueno, agradecer enormemente os meus compañeiros de mesa, as súas intervencións, a súa vontade de falar e de debatir e sobre todo eu creo que de expresarnos como era a xeración da transición. E unha cousa sí que temos clara é que eran absolutamente libres, como podedes comprobar nas expresións que tivemos agora mesmo durante todo o tempo. Moitas gracias aos meus ponentes e moitas gracias aos ponentes, moitas gracias aos espectadores.
Vémonos mañana a las 5:30. Bueno. Sí, espera, era que os iba a dar. ¿Cómo me decís? Es una palabreja que está volando por ahí por encima y no se atreve a decir las cosas por su nombre. Es los